mesa tan maravillosa temos a Paula, onde está? Temos a Paula Vázquez Verao, que seguro que moitas xa coñecedes, é historiadora, executada no Parlamento Galego e concelleira de Interior Galego e Monsoler, impulsora da librería Proencia e activista no Colado do Vento. Temos a Alba Balboa, que ven pola plataforma Dereito Tren, a Guriña, que sabedes que está levando... Bueno, sí, Alba Balboa, que me estou liando agora. Ven pola plataforma Dereito Tren da Guriña, que sabes que está levando unha loita moi potente, bravísima, por recuperar horarios de tren, que se fixo viral con esta curta, que non sei se vistes, pero é, vamos, lacrimóxena ao máis, eu recoméndola. Bueno, eso, José Ángel Mariño e Mercedes Somoza, que están por aí, veñen pola Asociación Vecinal Bercedo Ulla, que traballa así buscando sobre vos, despois vos facedes as aclaracións que queirades sobre o vosso traballo na vosa exposición, por suposto. Eu busquei así algo de cada unha. Traballo pola protección do territorio na comarca, amosando inquedanza e un posicionamento especialmente crítico para o filme sobre o impacto de grandes industrias últimamente con biogás, efectivamente. Felipe e Xavi veñen por Sabemos a Martiñán, unha das mostras máis fortes e organizadas na loita contra o espolio das eólicas, das que desgraciadamente nesta vila imos ter que seguirvos moito e estar moi pendentes do vosso traballo, que tamén estamos aproveitando o traballo que xa levades feitos vos, a nos toca asegurar este proxecto da Latina e Acromatas, que comentábamos antes. Juan Sánchez ven pola plataforma Ulloa Viva, que non merece moita presentación, eu creo, non? Porque actualmente é sen dúbida, sen despreciar a ninguén, a loita por antonomasia. Bueno, tenemos en que a movilización que conseguiu esta plataforma para facer fronte ao xigante de Adri, pues, creo que vai quedar como parte da historia deste país. Natalia Varela, vecina da Ulloa, fai parte da sociedade organizada desde hai moitos anos, eu sei non porque levo uns 5 ou 6 falando con ela por WhatsApp, e coñecímonos hai 2 meses. Unha cosa increíble, vivimos a 20 minutos. Natalia, bueno, vai falar todo o seu proxecto, o Instituto da Colmea, mas tamén da Asociación de Productoras da Ulloa, na que ela é presidenta, un dos últimos proxectos nos que colabora e nos está aquí. Natalia Bo Vázquez, que ven do colectivo de solidariedade con Palestina de Sober, como explicación require, non? Tamén este colectivo Palestina e o exterminio cruento e miserable que está levando a cabo o Estado xenocida de Israel, non pasa desapercibido ni para máis insensible, e, bueno, penso que lembrar a Palestina é sempre ha caído en calquera espazo, sobre todo no que se fala de territorio. Así que nada, moitísimas grazas a todas e a todos por estar aquí, polo vosso tempo, polo traballo que facedes. Se vos parece, como sois moitas, unha breve introducción así como de 15 minutinhos, non sei se contabades con estes tempos, para que despois nos dea un pouquiño ao debate no final, esa parte que máis nos interesa a todas. Empezamos un pouco pola orde que queirades, case por aí, empezas e imos así por orde, parece vos? Paula. Vale, así, non sei se me escoitan. Que tal, de vos? Ben, pois, boa tarde, moitísimas grazas por convidarnos a charlada, que falando de unha asociación cultural como é a nosa, pois tamén o vemos como un espazo onde hai moito tecido cívico organizado e que está facendo cousas interesantes. Porque comenzo por explicar que é o Colado do Vento, unha asociación cultural que nace en 2006, que traballa en Sober, pero ten un ámbito máis ben comarcal a nivel da regadera. Primeiro explico que o nome, o Colado do Vento, é un microtopónimo. Na Ribeira do Sil, hai uns espazos ata onde se pode chegar co carro, onde había que deixar o carro para poder cargarlo das cousas bens da Ribeira do Entón, eses espazos chamanse colados, son como a parte da Ribeira onde comeza a baixar en pendente cara abaixo. Parecíanos interesante recuperar ese microtopónimo, hai moitos en Sober, e por iso lle fixemos o Colado do Vento, que tamén ten ese elemento evocativo. En que traballamos? Pois sobre todo en pôr en valor o patrimonio, sobre todo de Sober, en sentido amplo, o patrimonio material, que tamén é inmaterial, temos un aspecto moi importante no que é recollida de lendas e tradicións, e entender este patrimonio como un valor social, non? Como que a partir de poder descubrir o patrimonio do teu lugar, podes fomentar valores
para un mundo máis xusto. Esa é a idea, non? Poñendo un pouco o foco onde falábamos a mañá sobre esas marcas territoriais, evitar esa idea do patrimonio como un ben de consumo que se está convertindo agora na Ribeira Sacra. En ese sentido, as razóns de nacemento do Colado do Vento no ano 2006, en parte algunhas conseguimos superalas, porque naquele momento non se coñecían os petroglifos apenas, non se lle tiña precio, que o noso traballo de base sí que conseguiu, en certo modo, poñer en valor elementos patrimoniais dos que se tiña conciencia. Nada menos se conseguiu facer excavacións nun asentamento romano moi importante que Proendos, e todo iso ten detrás un traballo social de moitos anos. Con isto quero decir que para mexar en o aspecto político, ainda que ás veces non se chegue a instancia institucional para transformar as cousas, si se consigue con moito traballo cambios de fondo. O ideal sería que as institucións acompañaran, claro, pero cando non é así, ás veces en espazos de resistencia como os nosos, si que se consiguen cambios a través de moito traballo. De todos os xeitos, da que conseguiramos cambiar cousas e poñer sobre a mesa elementos que hoxe ninguén cuestiona a importancia do patrimonio material e inmaterial de Sober, pois queda moito por avanzar, sobre todo pensando no que se está convertindo o espazo denominado como Ribeira Sacra, que non existe como tal históricamente. Aquí vou ao tema dese contexto de tanto espectacularización da paisaxe, do patrimonio, como de especulación coa mesma, porque o que se está dando agora é que existen moitos intereses económicos para convertir o territorio nun escenario. Exemplo, hai macrofestivais hipersubvencionados que non teñen unha conexión coa sociedade, non son festivais como os que podedes facer aquí en Chantada, que teñen unha sociedade activa detrás, pois promove que implica o tecido da vila ou das parroquias, senón que son elementos postos nun sitio pois para vender o territorio e para vender determinados produtos. Eso estáse producindo neste momento. Despois tamén hai da que tamén falábamos a mañá, que é a banalización que nós que entendíamos que visitar os petroglifos, por exemplo, de noite, facer concertos nos miradoiros que empezamos nós en o Festival de 17 gramos, que foi unha cousa que comezou por Colado do Vento, pois facelo para facer comunidade, para xuntarnos, é unha cousa, pero facelo para vender unhas cervexas que patrocinan o festival é outra. Están dando esos procesos de banalización nos que pode haber un espectáculo teatral que utiliza as letras tradicionais para facer, mira que guachis somos, os turistas poden vir aquí a ver a Santa Compaña que aparece de noite. Entón creo que sigue sendo necesario ese aspecto de estudo do patrimonio e de divulgación do mesmo, da cultura tradicional, e sobre todo da idea de que aquí hai futuro máis alá desa especulación co territorio. Estou un pouco enrevesado porque non traballo en términos por cuestións de conciliación de libros infantiles. Bueno, vedes falar aquí lo que facer, pero quero que se entenda a idea de fondo esa de que o Colado do Vento non é simplemente ou non debe ser unha asociación só para facer eventos culturais, pois para ir de excursión a un sitio, senón para buscar os elementos que no patrimonio, na cultura tradicional hai de futuro máis xusto. Ese é o resumo que queremos facer co Colado do Vento. Conseguimos en parte sí, pero tampouco podemos escapar desas lógicas, porque tamén como xente que o que quere é ir a un sitio, disfrutar esa tarde, ir que vayamos a excursión á praia, é lógico, tamén existe esa parte, pero intentamos pois manter esa loita. Convidamos a visitar o noso blog, ainda que imos convertir en página web, recuperando os artigos de fondo que temos, porque a verdade é que desde sempre foi un espazo para divulgar coñecemento, queremos repotenciarlo porque se dé lugar á conexión de xente de distintos lugares, que investigaba cousas que aquí non me dan exemplos, pero hai outros, e creo que hai que alimentar esas sinergias. E nada máis, simplemente, pois, como anécdota, conseguimos cambiar, por exemplo, que para o poder político, literalmente, en Sober, o patrimonio foran 4 piedras, que molestan, a que pois ahora é un sueño que, bueno, se puede convertir en negocios, sobre todo. Logo conseguimos cambiar a donde nos queríamos,
lugares onde é moi difícil o cambio político, como en Sober, pois sí que podemos acadar ese cambio social. E, sen embargo, noutros lugares no que xa estades tamén con ese pulo social, tamén tedes esperanza do cambio político seguramente para as vindeiras municipais. Grazas, Claudia. Xavier Felipe, como a vos que digades. Bueno, comentaría, pues nada, somos da plataforma de Salud da Máquina, isto foi creado ano pasado, foi das últimas eleccións do país, na casa de Pública Mudó, que, bueno, teñen uns hermosos na Serra Maquiñán. Entón, ganamos toda a participación cultural aspirada, a mover fíos, a organizarnos, a falar con vecinos, con vecinas, e daí naceu a plataforma. Bueno, un pouco é, pues eso, que se afectaba, aquela que o primer concepto era a Marín, Pea, Oles, bueno, o Ourense. E nada, pues eso, empezamos a facer asambleas, mesas informativas, falar porta por porta, lo que nos íbamos a meter ali. Coa boa sorte, non sei bastante ben, partir das asignaturas, a verdade que consigo un montón, pero con moitísimo traballo, que se fixo porta por porta, mesas informativas, diante dos concellos, onde molestábamos, basicamente, facemos visual, e aí se naceu a plataforma, e intentamos tumbar, pero agora temos este novo proxecto, o cual volvemos a la guerra, a ver o que pasa. Somos moi básicos, moi pouca cousa, vendo que hai aquí, xente de Alpi, de Ulloa, etc. Pois, pero bueno, pouco a pouco, co traballo, pois temos conseguido. Sí, bueno, resaltar tamén a asamblea que fixemos con vecinos, porque realmente se non chegamos hasta a plataforma detrás, ninguén se entera de nada. Tamén, bueno, tamén nos enteramos que a alcalde de Coles está dentro do proxecto, pois ten unha muestra de fotografía, claro. Casualmente a prensa era do alcalde de Coles, que é Sercobat, foi que fixo a fotografía do tema, ele montou ali un cartel, unha reunión vecinal, que puso un cartel, e os que de Zumos, Se te consiguió pintar a él, al alcalde de Villamarín tamén quixera. claro, al grupo alcalde de Villamarín, como o señor meu amigo, Gran Manolo, Concello de Coles, imos a facer. Non sabe, pero quen sodes vos para facer nada. Sembramos a terra, e, bueno, aí disfrutamos moi atrás, de feito, noutros plenos, fuimos a lá, a tarde tamén pouco, deixamos en evidencia, porque había que recuar, bueno, fuimos facendo así cousas, e hasta al final, pues eso. Recalcar que a información dos vecinos, no concello pequeno, non é que de outro xeito, non é por plataformas, como sempre que se organiza, vai ser posible que chegue. E esos vecinos realmente van a ser o que mueva o grafite de cada aldea, o el alcalde que no 40 anos, van a ser realmente conseguimos funcionar un pouco como a presión un pouco dos vecinos. Eles sabes moito que ten evidencia diante da xente, pero que eles máis molesta. Pouco máis. Parabéns e grazas por eso, que has traballado porque nos aproveita todo. No, gracias a vos por Dices sea de paso. Alba, contanos. Bueno, gracias por convidarme a mí, gracias a representación da plataforma. Somos unha plataforma leva moi pouco tempo, pero que creo que nos debe para rato. Todo empeza a pasado 9 de xullo, despertámonos ca noticia xa anunciada de que se reducen as frecuencias de parada do tren na estación de Alodiño, en Porta de Galicia. Redúcense de 5 de ida e 4 de volta a 3 de ida e 3 de volta. O que a priori non parece moito, porque se un tren sigue se mantendo un tren pola mañá ou a mediodía e unha noite. Isto é unha falacia, porque o tren da mañá chega a Madrid ao 2 do mediodía. É dicir, se nós antes podíamos estar ás 10 da mañá en Madrid, ahora temos que estar ás 2 do mediodía. Co cal, isto fai incompatible para a vida laboral, para a vida médica, hai pacientes de ecoloxía que se están tratando en Madrid e que lle permitía este servicio poder ir a mañá
ter o tratamento de noite, estar na súa casa, agora deixeche 5 horas útiles para estar en Madrid, porque chegarías ás 2:30, e terías que estar a salir ás 8. O cual, vale. Esta plataforma xurde por isto, para máis INRI, isto ten un impacto directo, non é só na Budiña, ten un impacto directo en 28 concellos. Isto afecta de pleno a toda a zona suroeste, toda a zona noroeste da provincia de Ourense. É dicir, é parte do norte de Portugal, porque a vía de conexión con Madrid. Por que se fai isto? Quales son os motivos? Que o tren chega a Vigo 12 minutos antes. É dicir, cercenas 3 paradas do tren, porque tamén cercenas a de Sanabria, cercenas outro en Pontevedra, para que o tren chegue 12 minutos antes a Vigo. Isto deixa moito máis aillados. Qual é a nosa misión agora? A parte de concienciar a xente, porque é verdad que, por exemplo, a sanidade a xente ve moito máis importante. O tema do tren a xente ve como, bueno, non pasa nada. Que pasa? Que ahora están facendo a labor divulgativa e a xente está dando conta de que o tren é moi importante. Por qué? Porque hai moitísima xente que está a decir que noticias estes días están rolando sinaturas. E que eu hasta ahora podía vir no verano ao meu pueblo porque viña no tren, porque eu sou unha persoa maior e xa non conduzco. Pero claro, ahora se me quitan o tren, como vamos para vir? Incluso me dicía unha muller, e con meu fillo xa non me van deixar vir, porque non, como vir? Entón, isto ataca de raíz a toda a querer sustentar unha vida no rural, para un municipio de Ourense tan embellecido. Entón, a nosa misión agora é concienciar a xente, é concienciar que no día 2 de agosto temos unha manifestación na Budiña, na que agardamos ter sobre 6.000 persoas, tendo en conta que o impacto directo desta medida son máis de 90.000 veciños e vecinas de Ourense, unha cantidad que se multiplica nas épocas estivais, porque claro, agora nas vacacións, tanto agora como nas vacacións de Nadal, esa poboación duplícase. Entón, a nosa labor é concienciar a xente e mobilizarla para que o día 2 de agosto estemos ali berrando porque queremos que nos restauren as frecuencias que nos quitaron. Mais cando o presidente de Renfe se atreve a facer un comunicado falando de gañadores e perdedores, tratando a poboación de Ourense como uns perdedores en sentido de, bueno, gaña Vigo, ten que perder algo e van perder Ourense. Por qué? Porque Vigo sustenta a maioría da poboación deste país e Ourense. Isto tampouco ten un impacto directo en Vigo porque a xente de Vigo, hai 90.000 ourenses vivindo en Vigo, 90.000 persoas que estamos contactando con elas que non queren que isto pase porque tampouco ni beneficie nada na súa vida chegar por 5 minutos. E bueno, xa que isto dar un pouco a moral, aparte de que nos restauran as frecuencias, queremos que cumplan o que estaba nos planos da estación. A estación inaugurouse vindo o rei, inaugurando a AVE, chegando a Galiza, unha estación que costou 5 millóns de euros que tiñen outras cousas planificado 250 plazas de apartamento das que hai menos da metade. É unha estación que non está adaptada porque non ten nin ascensor e conta, non sei se costas alguna vez, pero unha rampa interior que fai imposible acceder de forma autónoma unha silla de rodas, porque é unha rampa cunha pendiente imposible. Entón, xa no primeiro momento que estuveran unha rampa, non saber que nos poñan as frecuencias que non merecemos. Isto é así, resumidamente. Vale, gracias polo convite. Veño desde o colectivo de Solidaridade sobre con Palestina e isto é un movimento cidadán que empezou con un grupo de persoas que nos reuníamos nas manifestacións e nas concentracións que se convocaban desde a Coordinadora Galega de Solidaridade con Palestina. Comezamos a facelo na plaza do Concello de Sober porque, bueno, estimamos que os espazos comuns pues, conventan ocupados para este tipo de reflexión, para avanzar aos vecinos máis próximos que diante das súas portas teñen a posibilidade de expresar tamén a súa rexeita pois, a este xenocidio e facelo tamén máis accesible pois, para todas aquelas persoas que temos no concello que é de poboación bastante maior, con as claves de dificultades para a mobilidade e demais, facelo máis accesible. Entón, dentro do ano pasado, máis ou menos en novembro, comezamos entre a 10 de novembro e a 17 de novembro a convocar as concentracións na Praza da Concello e, bueno, foi un momento que fomos nos juntando, ao principio éramos 4, despois 6, e foi, pois, melhorando pouco a pouco
Entón se fui sumando tamén xente da vizinanza, pois cada un aportando un pouco visión, as cousas, non? Que cada un iba a facer. Entón, a raíz disto, vendo como se foi desenvolvendo o xenocidio, que agora mesmo está xa no estadio, que a nivel humano, a nivel humanista, a nivel, claro, non vai o nome. Entón, bueno, entre todos puxemos un pouco en común, de acordo, para organizar unha xuntanza, a ver todo o mundo, donde unos iban a facer artesanía para vender, outros trouxeron discos, doces, cociñadas tamén, para cada un que collese unha contacto voluntaria, e sobre todo xerar un espazo de reflexión comunitaria que é moi necesaria. Bueno, dice que é moi necesaria porque obviamente foi máis de 100 persoas, que para un colectivo como saber que ten 2000 e pouco, pois é moito, é unha representación de que realmente a xente ten ganas, non? De que haxa un espazo de reflexión onde poder falar destos temas abertamente, sen politizarlos, sen utilizarlos para nada máis, senón todo o mundo é bebido, non? Ali. Entón, bueno, pois hubo desde persoas que trouxeron instrumentos de orquestas centros musicais, a persoas que escribiron poesía, e recitaron poesía en vivo, talleres para nenos con crianzas tamén, para involucrarlos en isto. E, bueno, hai que tomar conciencia de que, por moi pequeno que sexa un sitio, entre varias persoas podemos facer algo, non? Sempre hai opcións de que podo facer, bueno, aquí podes vir e facer algo. Bueno, ao final sí que se recaudou unhas organizacións voluntarias que destinaron a 4 familias, as que unha das colaboradoras tiña contacto directo con elas. Bueno, eu penso que o punto de, non, prometo, de máis cousas que están seguindo para un cambio que desgraciadamente vamos a seguir porque non nos nada, non ten vistas de que o conflito se resolva ni a situación humanitaria é a mellor. Entón, bueno, é unha iniciativa que penso que ten todavía camino. Natalia, dona Natalia, outra Natalia. A ver se me meter, o camiño. É que estábamos escoitando o primeiro que vou a facer unha curva, xa sin nada máis empezar, é como que cambia esperanza, porque realmente o interior de Galicia que está morto, que está deshabitado e tal, ao final, se nos xuntamos se consiguen cousas, non? Parece que nos desactivan e que somos e que non existimos e a nada que nos xuntemos de repente é casi como un organismo, como se chama, un dominó, non? Desto de se puso unha tecla e empezamos a pasar un montón de cousas máis. Bueno, eu son apicultora, teño unha iniciativa de agricultura sostible, pero sobre todo que intentarei máis falar de unha asociación de productoras da Ulloa. A Asociación de Productoras da Ulloa se creou uns 3 meses de que se publicara o proxecto industrial de Alpi. O primeiro que fixemos foi chamar as productoras e participaron tamén sellos e se fixo unha mesa redonda, se chamou Os Medios e se leu un manifesto na Peneda ali no Río, en Monterroso. Bueno, un pouco reivindicando as pequenas iniciativas frente pois, a cousas como Alpi, non? O tempo foi pasando, as productoras estábamos pois, aí as nosas cousas, pois, en Cabelucina, as outras poucos cas placas de verán, e, bueno, como é a terra, non? Por final te mete moito no tema. E en decembro decidimos, bueno, fixemos un pequeno mercado, pedimos ya a plataforma que nos deixara o seu local, e en novembro fixemos unha feira, aproveitando a feira de Santos, e fixemos un pequeno mercado que aí fixo como que nos juntáramos ainda máis, non? Porque estábamos todas as competencias, porque somos iniciativas, ainda que hai iniciativas moi asentadas e referentes dentro de Galicia, non? Como pode ser Milulloa ou Arqueixás, ou lo que os coñeceres, porque son como referentes no agroecolóxico en Galicia. Estábamos un pouco temblando con este tema de a ver
que pasa con nós. Entón, ao final, o xuntarnos foi un punto de como de conexión e de non ese abrazo comunitario de vale, non estamos solas, aquí a nosa parte productiva pois podemos facer piña. Entón decidimos facer esta asociación. Na asociación, como o común que temos que somos iniciativas digamos que recuperan a parte tradicional, sempre sostibles e sempre que respetan o territorio, non teñen que ser agroecolóxicas, pero sí que son iniciativas, non sei si pois podo conversar un pouco no tipo que son, non? Son pois o mellor apicultura e eu intento, colaboro con unha asociación de custodia do territorio dali, ou sempre son iniciativas que lle dan un puliño máis ás iniciativas tradicionais que conhecemos de producción vinculadas á terra, non? Que non ten que ir ligado como a este sello do CRAER, sino que ten como que ver con un respeto e un querer o territorio que nos dá de comer, porque, claro, o noso principal sustento económico, non? Sin bosque e sin patrimonio natural, as minas obreras non existirían, algo así, non? Os eucaliptos nítens, que son os que se plantan no interior, con 15 anos non florecen, entón tampouco tería medio eucalipto que sí que teñen na costa, porque na costa teñen eucalipto brócolos. Entonces, claro, somos xente que, pois eso, non? O territorio é como a nosa fonte de vida, máis alá de que sostén a todo o mundo. Despois de esto, tivemos así como, bueno, pues este principio de os nosos objetivos, que era intentar facer comunidade e intentar que outras iniciativas se sentaran na Ulloa para facer fronte a amenaza de Altri ou a outras, porque despois de Altri virán outras. Está claro que o rural somos vanguarda, como din as milulloas, e tamén somos fonte de recursos. Entonces, ao final, venen a por nós, non? E entonces isto, non? De poder ser como unha unión e crear algo que atraxera a xente, a outras productoras a crear iniciativas para poder facer rede, porque o que nos atopamos, eu creo que todas as productoras a nivel de toda Galicia, que se é moi pequeno non tes forma de distribución, non? As distribucións son super complexas. Entón, ao final, acaban morrendo un montón de iniciativas. Pois, na Ulloa antes había 2 productoras de verdura e no 2020 pecharon as 2. Ecolóxico. Entón, nos planteamos que facer. Nós, dende pequenas iniciativas que non somos granxas, porque ao final a Xunta quere que desaparezcamos iniciativas pequenas. Porque de feito se ve nas axudas que dá a Xunta, que son, hai unha de incorporación e hai outra que é como de ampliación, non? Os planes de mellora. Os planes de mellora agora mesmo están destinados a granxas, basicamente. Granxas de pitas, porcos, granxas grandes. O sea, porque claro, eles só collen se ti invirtes máis de 100.000 euros. Se invirtes menos, non entras nesos planes de mellora. Por lo tanto, está claro que ten que ir dentro do territorio. Dentro da asociación de productoras non só hai productoras que están vinculadas á terra, senón que tamén hai artesanas. E as artesanas atópanse no mismo non? Que elas, ao final, a Xunta, toda a artesanía de Galicia estáse redirixindo da mano de Inditex, que están facendo como collendo a artesanos asalariados, digamos, que traballan directamente para eles. Entonces, se perde o relevo, porque pois o relevo que pode ter unha cesteira que ten ese conhecemento de ancestros, de como facer un cesto, xa non se perde porque ti estás traballando para Inditex, para facer unha peza que despois se utiliza como sello, non?
iniciativas pequenas no rural, non? E tiñamos como, non sabíamos como, pero necesitábamos unha canalización de isto. E surxiron as estrategias participativas. A estrategia participativa alimentaria de EO Alimenta, non sei se a coñecedes, son estrategias, son participativas porque se fan, son os propios productores da asociación as que fan a estrategia de distribución, digamos. En vez de esta mentalidade que temos desgraciadamente super individualista, o que se fai é xuntar a todas as productoras, ver as necesidades de consumo que hai na comarca ou nas comarcas, e entón, a partir de aí, as productoras teñen unha parte da súa producción que está directamente vendida. A estrategia participativa alimentaria, que no noso caso non vai a ser só alimentaria, sino que vai tamén a implicar a parte de artesanía, vais a empezar, estamos a desarrollando este ano, está a implicar a xente da universidade tamén, e vais a empezar o ano que ven. Temos unha colaboración ca Deputación de Lugo, que nos dá fondos para poder facer isto, non? Hai xente da universidade que fai os estudios para saber as necesidades de consumo de axentes públicos dentro da comarca ou de comarcas que estén máis ou menos xuntas, e despois se fala das productoras e intentamos facer estrategias que nos alixeiren esta ansiedade de xa non só de produción, senón de haber sido distribuído toda a produción que teño, non? E creo que non me podo contar nada máis porque estou ocupando moito. Perfecto, Natalia. Mil grazas. José Ángel e Mercedes, contádesnos. Moitas grazas por recordar un pouco de nós. Boas tardes. Aquí vimos sobre todo a aprender un pouco de todos vos. Nós nacemos como asociación vecinal, pois, ese mismo ano. A raíz de a intención de unha planta de biogás que querían instalar en Antaúd. Logo un pouquinho máis adiante contar a Mercedes os pasos que demos e os que demos empresa. Pero un pouquinho para conocer o que é unha planta de biogás, aquí a todos nos son a Coeses, pois Coeses en Lugo, é a que agora hai un movimento fuerte en toda Galicia, prácticamente a primeira que queren montar deste estudo. Non é unha planta pequeniña como as que había hasta non fai moito ao lado das granxas que atropellaban os purís. Non, isto xa é, como non sei se vedes aquí, sería no proyector algo máis industrial, non é unha planta pequena. O que pretenden é xuntar purís, xuntar restos de matadouros, xuntar lodo de depuradoras, e todo eso transformalo en biogás. Biogás é un 70% de metano. Agora están de moda dos palabras, biogás e biometano. O biogás sería sin depurar, e o biometano xa sería depurado. O biometano ten a ser o gas natural que usamos nas grandes ciudades para as cociñas e os calentadores. O problema do biogás é que non só leva metano. Aí leva dióxido de carbono e outros gases como ácido sulfídrico e hidróxeno. Isto entra en unhos biodigestores, mezclan aí todo, está un proceso depende do tipo de planta, pero entre 15 e 25 días de promedio, estáse cocendo literalmente, con a temperatura media que suelen utilizar as comercializadas de 40 a 45 grados.
eso vai soltando pouco a pouco, sobre todo, pois eso, o metano e dióxido de carbono. Todo isto nos venden como algo bio. Bio con B. A nós, eso é de bio como de biología. Eso de biolóxico non ten absolutamente nada. Emplea enxurros, 95% é auga, e son sólidos. Eso non é suficiente para que funcione un planta. Eso hai que meter que hai chicha. Carne, visceras de animais, resto de depuradoras, de lobos, resto de depuradoras, e todo o que entra de nitróxeno, que é o problema que teñen os nosos agricultores a hora de fertilizar os campos, todo o que entra nesa planta, todo é esa. Están dicindo que non, que eso é esa, pero non. Mesma cantidad de nitróxeno que entra en fruto, sale despois depurada, sale unha fase líquida, sale unha fase sólida. A fase sólida véndela como un fertilizante moi pouco, pero hai comunidades en que incluso donde hai exceso de nitratos prohíben esparcir esa parte sólida. A empresa, a intención que tiña é de montar unha planta, pero sin conexión a rede. A planta iba a montar en Antadrulla. A intención era de producir 10.000 metros cúbicos de biometano. Non sabemos como iban a facerlo con esos. Imagino que transportarían en camións a algún sitio para inyectar na red, porque por aí non pasa red, non se poda inyectar o biometano. Ou senón tamén outra cosa que podía haber feito, en teoría, que se nos pasou pola cabeza, Palque, porque aquí vai levar unha planta de ganado. E logo os 8.000 metros cúbicos de CO2, de dióxido de carbono, que se suele emplear para bebidas efervescentes, para frío industrial, de varias áreas. Dixeron que recollerían os vertidos, os purís, entre 30 e 40 km a redonda. É que o tránsito sería de uns 40 camións por día. Prometeron unha inversión de 30 millóns de euros e que crearían 20 empregos directos e moito máis indirectos. A realidade é que estas plantas con entre 10 e como moito 15 empleados é máis que de sol, porque está todo automatizado. En Europa, véndenos que en Europa hai 19.000 plantas de biogás. Hai 19.000 plantas de biogás, pero foron todas pensadas ao principio como pequenas plantas xunto a granxas. Os excesos, os purís desas granxas iban a planta de biogás que están na mesma granxa e producen en principio, a primeira de todo, xa vai muchísimos anos, 40, 50 anos, aproveitaban nada máis que o calor, despois lle puxeron un motor no generador que funcionaba a gas, o gato producía. Ese gas era para o consumo, como moito para as viviendas comunitarias. Hoxe en día están xa empezando a construir, nós chamámoslle macro planta de biogás, que tampouco é que sea unha refinería, son plantas grandes, con unha produción grande, pero que está sobre todo enfocada a
gas na rede de gas natural. En España, funcionando hai 146, pero a maioría están en vertedoiros e nos sedanos. Aquí en Galicia, a planta máis grande que temos ahora mismo de producción de biometano está no Edar, da Coruña, está producindo para unha empresa de autobuses que carga ali descarga de autobuses que ten e os vehículos da factoría do EDA. Está inyectando algo na red, que é pouca cousa aquí inyectada. Plantas que se van a ser máis grandes, producir máis do que produce esa planta. Todo este boom ven a raíz un pouco no 2012, o Ministerio de Transición Ecolóxica editou unha folla de ruta do biogás. Empezou todo un pouco co problema de biogás do gas procedente de Rusia, que tuvemos que buscar corredores novos. E unha das solucións que encontraron foi producir biogás a partir de restos de purís e xa antes. Para 2030, a intención é que haxa un cuádruplo de producción que haya actuales. En Galicia está Coesas, xa chegaron a judicializar o tema. Estamos nós, que logramos parar. Ahora mesmo a empresa que se intentou instalar en Antas está intentando aquí ao lado en Quisqueirón instalarse. Este é un problema que va a pasar todos. Vamos, fixo, todos os concellos vamos a ter unha planta de biogás. Motivo, este mes a Xunta acaba de anunciar que abre a consulta pública o anteproxecto de decreto sobre a contaminación de nitratos de orixe agraria e que se vai a promocionar unha rede de planta de tratamento de eliminación e valorización de decepción candeiras. Todo moi bonito, dito así, pero resumindo, que van a potenciar as plantas de biogás. Galicia necesitamos realmente producir máis enerxía. Están aquí o histórico dicindo que non, efectivamente. Verdad que, por exemplo, no noso caso, en Nerense, producimos 3 veces máis que consumimos. É que puxen aí uns datos de Galicia, que o total de enerxía que consume simplemente que a de origen renovable estamos producindo un 138%, o sea que estamos producindo moito máis a que consumimos só con enerxía renovable. E o resto da España vaciada está ali pasando o mismo. Castilla, as dúas Castillas e Aragón están incluso encima de nós por produción de enerxía renovable. E que pasa nos grandes polos industriales? Madrid, País Vasco, Cataluña, e, bueno, Cantabria, Valencia, Murcia, Andalucía, Baleares, Canarias, pois que de enerxía renovable non ten Galicia. A Comunidade de Madrid, do que consume, só produce un 1,7% de enerxía renovable. Claro, a Serra de Madrid está protegida e ali non ven enerxía, non ven eólicos, que veñen para aquí. Aquí, como a Serra Nosa son de menor nivel, tanto... non teñen a categoría da Serra. Aquí non son de bueno, hai exemplo, Cantabria é curioso, porque
Cantabria ten costa, ten eso, pero Sevilla no seu día foi prohibido por Cantabria só hai un parto. O sea, que estamos sacrificando o noso territorio cando os grandes polos industriales fixan población as industrias. Pois, eu teño a miña dúbidas. Eu creo que as industrias fixan población nos grandes núcleos industriais, pero nas pequenas vilas, como casi todos estamos aquí, vivimos, non, todo o contrario. Na Ulloa tomei como dato 1940, porque a maioría da xente maior que ten agora, ando alrededor dos 85 anos, naceron nese. Na Ulloa, en 1940, tiña 27.000 habitantes. Hoxe ten a terceira parte. Hoxe nos 3 concellos da Ulloa, Monterroso, Falas e Altairilla, non chegamos a 9.000. E o exemplo que busquei para os concellos que fixan población, tomei o de Teixeiro Curtis. Curtis está na provincia da Coruña, pegado con Lugo. Curtis e Quitiriz son concellos limítrofes. Curtis está a 30 minutos en coche da Coruña, e pegado á autovía Madrid-Coruña. Curtis perdeu tamén población, quizás en menos medida do resto. En 1940 tiña 6.500 e agora ten 4.200. En 1998, en Curtis, fixeron un centro penitenciario, xunto co a máis grande de Galicia, un poquinho máis grande co da Lama en Pontevedra. Eu teño familia ali e recordo que todo decía, mira que ben, aquí vai vir moita xente a vivir aquí, varios non vai ganar vida. A realidade actualmente no centro penitenciario, entre funcionarios, traballadores, guardias civis, hai uns 560 personas traballando. Xusto ao lado do centro penitenciario, separados escasamente un kilómetro, crearon un polígono industrial. O polígono industrial, que xa está moi desenvolvido, pero bueno, está crecendo todavía. Está un 50-60%. A idea cando fixeron é que crearan 1.100 empleos. Bueno, temos que ahora hai 500 empleos creados. 500 empleos do polígono, máis 500 e pico da cárcel, 1.000 empleos. Se crearon 1.000 empleos, pero desde que empezou a funcionar a cárcel, Curtis perdeu 342 vecinos. Faltanos 700 vecinos. Onde van? Xa non para cidades. Para o que é población moito máis. Bueno, agora deixolle paso aquí a Mercedes, que nos contará pois, un pouquinho que é a empresa e as sorpresas que le vamos a sacar. Sí, bueno, hola, gracias por lo convite. Bueno, primero vos conto un pouco quen era esta empresa que pretendía instalar a planta Nandas. O seu nome é CCN Group. É unha empresa realmente que ten socios en España, Estados Unidos, Holanda, Israel e Ucrania. Esta empresa contrata ca Deputación de Lugo porque ten interés en uns terreos que tiñamos en Nandas, uns 45.000 metros cuadrados que nos servirían. A Diputación os tiña adquirido para instalar, para desenvolver un polígono industrial. A Diputación os cede, fai pouco, os cede ao Concello, e o Concello, tiña de plazo hasta 2027 para desenvolver ese polígono.
tamén comentaros, como decía Pepe, bueno, estas plantas de biogás un pouco a excusa que nos dan para instalarse, que van a solucionar o problema dos xurros. Bueno, na Ulloa a ganadería extensiva, os xurros realmente non representan un problema para os gandeiros porque se utilizan como abono. Entón, bueno, tampouco aparte que fundamentalmente son nitróxeno, e a planta de biogás con nitróxeno precisamente vai a quedar de resto, non se vai a traducir en produto. Bueno, que fixemos cando coñecimos, bueno, pois a intención de instalarse esa planta neses terrenos? Bueno, comentaros tamén que a empresa, aparte de mostrar ese interese polos terrenos, empezou a facer contratos con vecinos colindantes a eses terrenos da Deputación, o cal ese metro de que realmente se instalaran era certo, porque coñecíamos bueno, pues eses precontratos de compra dos terrenos. Bueno, decidimos, bueno, se fai unha mesa redonda en Antas, esa mesa redonda organizada e tamén a Deputación de Lugo, bueno, a vicepresidenta da Deputación, ademais é a alcaldesa de Antas de Ulla. Bueno, un pouco se trataba o suposto problema dos xurros, non? E se as plantas de biogás eran a solución para eses problemas. Aí participan Sindicato do Labrego Galego, a Federación Rural Galega, Unións Agrarias, Automuralla, Asociación de Gandeiros de las SELs, e un pouco nesa charla o que se pone manifesto é que realmente estes proxectos que se fan pois, de espaldas aos vecinos sen unha participación real do que queremos que se converta no noso territorio realmente non son ninguna solución a supostos problemas medioambientais. Tampouco hai unha oposición veciñal a todo tipo de proxectos, pero sobre todo se son, bueno, pues, respetuosos co medio ambiente, etc., pero sí que se puso de manifesto esa oposición a este tipo de proxectos realmente extractivos, sin unha participación real dos vecinos. Bueno, paralelamente, ao pouco tempo, en marzo, o Concello de Antas desiste dese desenvolvemento industrial, nos creemos que en parte porque notou esa presión veciñal para que nos instalase aí o biogás e lle devolve os terreos á Deputación, bueno, pues alegando que non tiña recursos económicos para facer ese desenvolvemento. E moi rapidamente a Deputación decide quitar eses terreos a subasta pública, unha subasta que ademais non se anuncia prácticamente. Entón, bueno, pois nos empezamos a mobilizar e ao final, bueno, pois, bueno, decirvos que nos pliegos de subasta había unha cláusula que decía que en caso de que non houbera ninguna cosa, bueno, pues a Deputación se reservaba o dereito de facer unha adjudicación directa deses terrenos, é dicir, sin ni sequera necesidade de pagar o prezo polo que salían a subasta, ese cumplir ningún requisito máis. Entón, bueno, pues conseguimos, bueno, que se materializara unha cosa veciñal, que, bueno, llegábamos escasamente ao límite que tiñamos que chegar económico, pero tamén hubo outra cosa dunha fundación medioambientalista que finalmente foi a que activou os terreos. Polo que realmente a nosa forma de paralizar isto foi, bueno, pues, cortándolles os acceso a eses terreos. A empresa non sospeitamos, porque sí que tiña feitos eses precontratos de compra, bueno, sospeitamos que realmente a súa cosa era esa adjudicación directa da Deputación e ni siquiera pagar o prezo que estaba establecido para os terreos. Bueno, entramos nunha plataforma estatal de plantas de biogás, bueno, sobre todo en Castilla hai un montón de municipios afectados con plantas en diferentes fases, o sea, hai plantas que se están funcionando. Decimos tamén que estas plantas realmente teñen uns problemas medioambientais que van a afectar a calidade dos vecinos moi grande, porque
solo o tráfico de camións, pero pensar nos cheiros, bueno, toda a contaminación que supone. É un pouco o que nos aconsellaban desde outros territorios que se estaban sufrindo, bueno, pues estas consecuencias, e que ainda que conseguíramos parar ese acceso aos terreos, que seguíramos ca actividade da asociación, unha, porque era moi probable que houbera máis intentos de establecerse na comarca, e outra, porque en caso de que se chegaran a materializar algún destes proxectos, se queríamos ser considerados como afectados, íbamos a ter que demostrar que levábamos polo menos 2 anos funcionando en a loita con seguridade, que vos a sabedes e vos vistes nestas cuestións. Por lo tanto, bueno, nos unimos a eles e materializamos unha manifestación en Lugo, xunto ca planta de Coeses, un pouco, bueno, pues para que para non esquecer este tema e seguir o tema un pouco activo. Tamén fixemos contactos con diferentes grupos políticos da comarca. Bueno, les pedimos que nos recibieran todos, non todos contestaron, pero bueno, sí que bastantes, tal con grupos da Deputación e tamén con grupos municipais. O que sí constatamos é que nos 3 concellos sí que hubo interés, preguntas por parte de grupos de inversión para establecer plantas de biogás. Por eso que vos decía o meu compañeiro Pepe, é algo que prácticamente casi todas as comarcas pues vai a tocar. Buscan sobre todo grandes superficies de terreo, bueno, moitas veces o que nos estamos decatando é que as administracións locais son a chave de entrada destes grupos. Por lo tanto, hai que estar bastante vigilantes. Cando o proxecto se achega, xa normalmente está bastante tratado que a administración bastante preparado para instalarse. Bueno, logo tamén comentamos que realmente estes proxectos a súa vía un pouco de agilizar os trámites e conseguir que se sean declarados estratégicos. Se declaran estratégicos, bueno, se van a cortar moitísimos plazos, nos vai imposibilitar tamén moitos veciños acceder a información e conseguir organizarnos de algún xeito para poder reclamar ou para poder alegar. Tamén les abre as vías ás axudas públicas, un pouco que decía Natalia, as axudas normalmente non van para proxectos pequenos que sí que fixan poblacións, senón que normalmente se acaparan estas grandes industrias que, bueno, como xa estamos comentando, realmente non fixan población no territorio. E logo tamén moitas veces cambia de fragmentar, é dicir, empezan en fases máis pequenas, os venden como máis pequenos, pero claro, unha vez que xa están instalados, pois teñen esa posibilidade de ampliarse. E, bueno, xa rematamos tamén máis tempo, non sei se queres comentar algo de conclusión. Xa concluiu un pouquinho resumindo todo. É unha falsa solución esta que nos están vendendo, non é solución ao campo, van nos vender que é hidróxeno, e non é así. Vai ter un impacto local, a Ulloa non ten, que dixemos, gandeiría extensiva, o xurro que se vai xenerar aí, que vai recoller de todo o alrededor, vai acabar seguramente nos puntos máis próximos a donde este instalada a planta. Nos concellos, o sea, que se instale esa planta, e de mañá seguramente tendrán problema con exceso de nitratos. O gandeiro vai a pasar a depender da planta. Hai unha empresa que dice recollo che os purís, os levo e cho devolvo pois unha planta xa tratado con unha parte seca e outra líquida. O gandeiro non vai a seguir invertindo en fosas para purí. Se a planta pecha, o gandeiro vai ter un problema. E logo, é fundamental, sin movilización, os proxectos van seguir sempre adiante. Afortunadamente, nós, de momento, chegamos a tempo e dimos parado esta primeira iniciativa, que seguramente virán máis. Bueno, eso. Unha de que na Ulloa biogás non, e, por supuesto, alto
persoas, 4 proxectos veñen da Ulloa. Estades moi movilizadas e estades moi asediadas tamén por toda a industria que vos quere comer por todas partes. Entón, rematamos con Juan. Juan, contanos. Rematamos esta primeira intervención. Hecho. Yo soy Juan Pedro, pero normalmente todo el mundo me llama Juanpi. Bueno, como veis, hablo un castellano casi perfecto, porque después de 15 años en Galicia, lo único que he sido capaz de asimilar ha sido el pulpo, la empanada y el cocido. Lo siento, me esforzaré. Pero, para ser ágil así, tengo que hablaros en castellano. Tenemos que tener claro, voy a intentar sobre todo daros datos, esa cosa de que el dato mata el relato, ¿no? Una cosa que nos habitúan los políticos. Entonces, el proyecto Gamma de Altri y Greenalia, porque tenéis que tener en cuenta que cuando se fija la imagen Altrinon, nos referimos a una empresa portuguesa que tiene el 75% del proyecto, el 25% restante pertenece a Greenalia, una empresa con sede social en María Pita, en Coruña, algo que nos olvidamos normalmente, pero que es muy, muy importante, ¿vale? Y tenéis que tener en cuenta que este proyecto Gamma surge de Impulsa Galicia, que es una empresa público-privada, el 40% pertenece a la Xunta y luego participa Reganosa, Sogama y Abarca. Entender también que dentro de estas empresas la Xunta también tiene participaciones, es decir, se sienta en su mesa de administración. El proyecto, ¿por qué ha tenido tanta relevancia, tanto impacto? Porque es gigante, es gigante. Tengamos en cuenta que viene a ser prácticamente 10 veces mayor que ENCE de Pontevedra. Imaginaros el tamaño. Más datos respecto del proyecto. Tienes que tener en cuenta que nos dijeron va a haber 2.000, 3.000 empleos. Bueno, eso en el pico más alto de trabajadores que estén echando hormigón, tirando tuberías, pero había un dato en el propio proyecto Gamma, que es el más interesante de todos, que es que todo proyecto vinculado a la industria tiene que tener claro cuál es el depósito, la fosa séptica de futuro para los trabajadores. La fosa séptica estaba dimensionada para 250 trabajadores. No sé si entendéis ese contraste entre vamos a traer 3.000 empleos y luego te das cuenta que dices, no, es que tú mismo has escrito que vamos a autorizar una fosa para 250. Con lo cual ellos mismos mienten y es una de las palabras que surgen en todo el proceso de la puesta en marcha del proyecto Gamma, que es la mentira constante y que normalmente tienes que rebatirla no con opinión, tienes que hacerlo con datos. Luego, más cosas. Tenéis que saber, por ejemplo, que el proyecto, si se pone en marcha, igual que ahora, Altri tiene 3 industrias en Portugal, 3 centrales de producción, que el 80% de ese producto va a China, el 20% va al norte de Europa. ¿Y por qué va allí? Va allí porque allí están las fábricas de hilatura, es decir, donde se hace el hilo. ¿Y dónde van los paños de hilo con el que se va a hacer, esa pasta de celulosa se va a convertir en hilo? De ahí va a ir a Turquía, principalmente, o a Tailandia, o a Vietnam, o a Marruecos. Allí esos paños se van a cortar y se va a procesar en textil que luego nos van a vender en Decathlon, en el Corte Inglés, en la tienda del barrio. Es decir, cuando nos hablan de es una economía circular, porque vamos a sacar el ciclo forestal del pino o del eucalipto gallego, sí, claro, pero ese textil va a hacer miles de kilómetros, miles, desde aquí a China, en China se hace hilatura, luego viene a la fábrica de textil y luego vienen a venderlo. ¿Vale? Y luego Amazon o quien sea o nosotros iremos a comprarlo al lugar, ¿no? Pero el volumen, y además es así porque la propia empresa Altri lo publicita continuamente. De hecho, acaban de comprar una empresa en Suiza que hace un textil técnico y ya tienen los compradores. Y los compradores, sus factorías no están en Europa, sus factorías están igualmente en Asia y principalmente en China, ¿no? O sea, es parte de ese discurso mentiroso, falso y que nos engañan, porque, como decía el compañero antes, bio con V o con B. Para nosotros es con V. ¿Por qué? Porque es un bio violento. Nos violenta, ejerce una violencia sobre los trabajadores, sobre la tierra, sobre todo. Brutal. De bio nada, de eco nada. Pero es el greenwashing, el lavado verde ese que nos están vendiendo en la actualidad, ¿no? Más cosas importantes que tienen que ver con datos. Siempre nos dicen, bueno, va a servir para que el eucalipto gallego, en lugar de
llevarse en barco a otras fábricas para que se procese la celulosa, pues lo vamos a reciclar aquí. Lo normal, según nos dicen los técnicos que conocemos, es que la producción de eucalipto en Galicia debería de aumentar como mínimo un 40%, como mínimo, porque no es sobre lo que se corta en el año, es que se corta en el año, pero hay que esperar 10-15 años para volver a producir, con lo cual habría que aumentarse la superficie, que es una animalada, es brutal. Y ahora, de lo macro que es el proyecto, nos vamos a nosotros, para que tengáis datos también. La plataforma la constituyen 9 personas jurídicas y 3 personas físicas, 12 socios que inician en febrero del año pasado el proceso. De ahí hemos pasado, ahora en marzo de este año, somos 1.700 socios, ¿vale? La primera asamblea con todos los socios la hemos tenido en julio. Yo pertenezco a la nueva junta directiva y el planteamiento que tenemos es que estamos esperando ahora mismo el informe de captación de aguas y el ambiental integral, que se denomina, que ese es el que, digamos, tenemos ahora mismo enfilado, esperando que salga en fecha para poder acometer acciones judiciales contra lo que salga, ¿no? Porque ese sería el pistoletazo para que la industria se plantee arrancar. Para que tengamos en cuenta también, es el proyecto industrial más grande, o digamos casi el único, que tiene la Xunta para todo el territorio, para todo el país. Es prácticamente, aparte de otros, que pueden ser, por ejemplo, las plantas de biogás, ¿no? Bueno, pues sí, vamos a aportar para plantas tanto millones, pero como idea macro, como algo de conjunto y potente, pues viene a ser el proyecto Gama de Acripinalia. Más datos. Hemos pasado eso a unos 1.700 socios. En 2 meses y medio hemos recogido alrededor de unos 85.000 euros a través de un sistema que se llama goteo.org, que es un tipo de crowdfunding. Bueno, estamos en el camino, pero vamos a decir, si es cierto, vamos a decir que tenemos mucho predicamento, se ha generado una imagen de Altrinón muy potente. Ayer Tanchugueiras, en un festival, en otro festival también se cantó todo. Bueno, está muy bien porque tenemos eso y necesitamos aprovechar. Es un bien. Pero vamos a decir que no hemos hecho nada. ¿Qué quiero decir con esto? Que no hemos parado todavía nada. Es decir, el proyecto y los políticos están empujando. Cuando podamos ir parando o poniendo palas en el carro del proyecto Gama, bueno, podremos estar un poco más contentos, ¿no? Hasta ahora estamos contentos con lo que se ha hecho, con las movilizaciones, con todos los socios que nos han apoyado, asociaciones ambientalistas, ecologistas, sindicatos, muy bien, agradecidos, pero el camino, evidentemente, no queda acabado en 3 o 4 meses, no. A no ser que tengamos la suerte de que algo grave suceda al proyecto, evidentemente estos son procesos a medio o largo plazo y tenemos que ser cautos y intentar hacerlo bien. Y luego preguntáis lo que queráis. Genial, y gracias. Bueno, vemos que tenemos un montón de ameazas, pero un montón de xente organizada e facendo cousas fronte ás ameazas. O sea, que, bueno, non de tanto para María, pero xa nos entendemos na casa. Ben, o resto, tedes algo que comentar, algo que apuntar, alguna pregunta para xerar así un pouquinho de debate, senón, xa sabes, sempre me canso de A ver, así, bueno, vamos a aludir a Antón, que Antón é ese ser oscilante que vai e ven, Antón é o responsable de que esteamos hoxe aquí destas xornadas. Saudar. Antón, queres comentar? Sí, sobre as plantas, que aí o que está de fondo é o que comentábamos algo a mañá na palestra de Tamara deste problema de contaminación por nitratos e da directiva europea que se tuvo que adaptar no Estado español. Entón o proxecto da Xunta, pero esa Xunta fai moitas cousas. Cando hai un problema, pois debe ser encender a bombilla ali a un iluminado de turno e a bombilla foi facer plantas de biogás. Porque efectivamente a xestión que se estaba facendo agora non son os xurros, porque os xurros das explotacións no Ulló ou das vacas que temos aquí non hai problema ningún, porque xa os botan na terra os propios gandeiros. O problema está en Coren e en todas esas granxas en terra que si que xeran, e sobre todo está nas cidades, nos lodos, e nas vilas das depuradoras. Eso leva tempo que nos está tratando axeitadamente, e entón agora digamos que a Xunta a solución, e de paso o negocio que ve para... A Xunta cando hai un problema intenta vender unha solución a través dun negocio que lles permita trincar pasta.
Ese é, digamos, o manual do bon político hoxe, non? Para sacarse os cuartos. Entón, digamos que o negocio que hai aquí detrás é o das plantas de biogás, efectivamente. E se consiguen meter polo aro, que é o servicio particularmente difícil, pero, bueno, non imposible, a que os propios gandeiros tivesen que tratar o seu xurro, entón sería un negocio redondo. Pero, de todas formas, está acreditado que esas plantas sin subvencións públicas non son viables. Que esa é outra parte que non nos di. Esas plantas todas, se non hai un financiamento público, neste momento, ninguna desas plantas é viable. Sí, Igualmente, hai no tema da enerxía, porque nós tamén temos ahora un parque eólico aquí, bueno, tedes que perdonar que o gancho aí estabades. Quitámoslo, sí, vale. Sí, entón non sei, pero bueno, estamos con agromazas, con gratina, con todo eso, pero bueno, para a realidad que hai no Estado español é que a enerxía renovable neste momento, seguramente, por eso estamos dando tanta presión tamén polo decreto este, porque seguramente haxe unha desbandada de capital, pero que tampouco está sendo, chegou, no momento actual non vai ser rentable fazer todos estes proxectos que hai sobre a mesa. Que pasa? Que hai intereses de diferente tipo, porque claro, se ti consigues expropiar, que é o que fan ao final pola vía de que a xente lle excede o dereito de superficie de moitísimas hectáreas, despois podes facer negocio con liñas de alta tensión, podes facer con... Claro, e despois nos datos tamén nos temos que ter en conta que Galiza sí que produce moita máis enerxía da que consume, moita da enerxía da que produce é de orixe fósil. Non podemos esquecer iso tamén, Temos que ter un debate de que se queremos un país enerxéticamente autónomo ou non, o que pasa é que habrá que ver onde hai que facer enerxía. A enerxía o que non se pode facer é ao pé das casas, botando a xente das súas casas, facendo que a súa propiedade perda valor ou estragando calquera espazo natural, pero temos que ser conscientes de que se queremos enerxía de algún sitio imos ter que quitar. Porque unha cousa é que produzas moita enerxía e outra cousa é que toda esa enerxía sea... Bueno, e hai outro problema tamén, que non sei se coñecedes a Antonio Turiel, supoño que sí, a maioría, bueno, que a enerxía renovable, por a súa natureza, é intermitente, non garante, entón teste que apoiar en... Bueno, son temas moi complexos, non? Son temas moi complexos, pero que eles o que intentan sempre é venderlos á poboación, a palabra máxica ahora é sostible, todo é sostible, ou é biometano, pero como biometano? Se o metano é o gas con máis efecto estufa dos gases que existen. Que bio? É imposible que sea bio. Bioarmas, bueno, as biobombas coas que van destruir a sanidade, as pensións públicas, iso tamén van ser bio. Que iso vai ser, a outra parte tamén vai ser, a partir sobre todo no caso de Antas, me preocúpame que vai pasar a partir do 27. Porque se eses terreos son da Diputación... Esa non, porque hubo a subasta e sí, o adquiriu a Fundación Naiserra. Claro, pero nos outros casos onde haxa terreos deste tipo que quedan aí sin adxudicar en polígonos, etc. Claro, que lle impide a un goberno do signo que sea empezar a regalar? É moi fácil. Mesmo aquí o propio Concello hai uns terreos aí dunha suposta depuradora que se iba a facer hai non se sabe cantos anos, que mañasos, imagínate, cédenos e que atopaste aí con... Bueno, de aquí foi o mesmo, este tipo de... O problema é ter unha bolsa de terreos, unha superficie pola xunta, porque aquí en Galicia moitas veces iso é complicado. Eso é problemático. Problemático no sentido de que vai a ser, bueno, o objetivo de estes proxectos. O primeiro que buscan é terreo, moita superficie e barato. E ademais de claro, plan industrial estratégico. Sí, para aportar, eso fan en toda Europa, non é só. E cas plantas de biogás, ollo, como eso que eso ven a ser unha expropiación industria. Entón eu creo que temos que opoñer outro modelo, pois, por exemplo, plantas de biogás. Se é unha planta de biogás, como teñen moitos gandeiros en Alemanha, que con esa planta lle dan luz a toda a aldea a un prezo irrisorio, vale, porque eso é un aparato como desde esa columna àquela parede. Claro, pero eso aquí non me interesa. Ou, se enerxía renovable, vale, cantos tellados hai nas vilas e nas cidades que están sen producir enerxía? Poñámoslos aí, pero non, temos que poñer grandes parques, porque así son de Iberdrola, son de Endesa, e son dos que ten os reis do chiringuito. E eso, creo que temos que apoñer tamén o modelo. E despois, queríamos preguntar a nivel comunicativo. Eu xa sei que, claro, eles teñen todas as ferramentas, controlan os medios de comunicación, subvencionan a prensa, que, lóxicamente,
vai dicir o que les queren con campañas de publicidade a través dos partidos políticos que están metidos nas operacións económicas e que quitan as mordidas, como estamos vendo todos estes días, pero bueno, é a punta do iceberg. Pero sí que eles comunicativamente son bastante hábiles, porque ainda a campaña do Partido Popular / Xunta do 25 de xullo era Galicia sí. Claro, aí está dicindo a poboación indirectamente que hai unha Galicia do non. Claro, quen somos os do non? Cando é ao revés. Claro, porque iso é algo así como se alguén te entra na casa e che destroza a porta e lle dis non quero que me rompa a porta e a culpa é túa que lle está dicindo que non quero que te rompa a porta. Claro, pero eles conseguiron, que aí está un pouco tamén o mérito, hai que recoñecer, eles consiguen invertir completamente a comunicación e facerlle pasar a unha parte da poboación como que eles están a favor do progreso, da industria, dos postos de traballo, e nós somos algo así como unhas persoas que estamos mal da cabeza porque nos opoñemos absolutamente a todo. Sí, nos detectamos un pouco eso cando falábamos cos vecinos do problema. A resposta normalmente era, bueno, xa estades os de sempre. Dicindo que non é tal, claro, romper eso é... Bueno. Repetirá a legislatura do rural. E logo tamén, que as entrevistas que tuvemos cos alcaldes nos falamos co de Palas, co de Caltabesa de Ancas, co de Monterroso de momento non dixo nada. Os alcaldes non se queren mollar. Os alcaldes dignos, claro, que por un lado hai veciños que queren esta industria porque crean postos de traballo. E hai outros que non queremos eso, porque eso é auténtica merda que aquí. Ahora vou aquí a dar uns datos de arte. Vou vos falar solo para que non cantidades en metros cúbicos. Vamos falar en cisternas de camións de leite. Unha cisterna que arrastra unha cabeza tractora anda alrededor de 30.000 metros cúbicos. Antes necesitaría por día máis de 1.500 cisternas de auga. Máis de 1.500. 1.000 al vertería o río. 500 desaparecen por aí. Por localizar, non sei por onde. Dúas cisternas serían todas de materiales contaminantes. Donde vai verter o río cruzas a cero. Non sei. Ahora mismo seguramente non é por la rodilla ou pouco máis. A fábrica nos vende un modelo de Portugal que non dá problemas. A fábrica de Portugal está no río Douro. Hasta ali chegan os barcos que salen del porto, os barcos turísticos, que son barcos grandes, hasta xusto ao outro lado de onde está a fábrica. E nos venden aquí algo que crea emprego, pero que o río Ulla vai falando a Río Plata a tomar por culo. Se os parece, seguimos hablando porque estaba por aí unha palabra pedida de Paula, despois Natalia, por aquí tamén creo que te queríades comentar, e es xa o Felipe. Vale, sí, Paula. Nada, que iba a enganchar. Estaba pensando no mesmo que dixo Antón, de que ás veces tamén esquecemos que Galicia é dependente da enerxía fósil, sobre todo para transporte, que tamén temos que ter unha alternativa e un modelo diferente nesa comunicación que apelaba Antón, de que eles teñen moi fácil porque teñen aparte moitos cartos para deseñar a comunicación, pero temos que ter en conta tamén esas variables. Entón, pensando sobre isto, creo que un aspecto fundamental é o de exigir un plan de mobilidade no interior, porque estamos por unha sustentabilidade, por evitar o cambio climático, pero cada vez no interior hai menos transporte colectivo, menos posibilidades de depender do combustible do coche. Entón, creo que son debates que hai que desenvolver desde, xa sei que é moi difícil, porque non temos as capacidades nin o tempo, pero son debates que temos que abordar. Uno do transporte vexo moi claramente, logo a cuestión da xustiza territorial dentro da propia Galicia, porque é certo que Lugo e Ourense son as que históricamente máis soportaron grandes proxectos de
enerxías renovables, porque teóricamente as hidroeléctricas grandes son, non? Na actualidade síguese con ese modelo porque non hai un modelo global territorial como que apelaba Xosé Constela mañá, que falta ese diseño de unha ordenación territorial a nivel galego e que va todo os distintos peixóns, os distintos plans e algúns das empresas ao final que utilizan. Pero quería resaltar esta idea de pensar máis alá, de non só defendernos, que é o que facemos porque é normal, estamos asediando por todos lados, pero tamén ter un contrapoñer un modelo distinto e peticións distintas. Eu no da todo o transporte colectivo no interior creo que é fundamental, creo que forzas políticas do Congreso puideron aproveitar neste debate do decreto porque había uns epígrafes onde se podían ter introducido. E logo outro aspecto tamén esa necesidade de conectar coas loitas en todo o planeta. Gustoume moito que puxeise de alti é que non é só un problema do Ulloa, é un problema de que vai contribuir a un sistema económico insustentable tremendo que explota a poboación de outra punta do mundo. Eso xa non o que te impone as novas análisis. Sí, sobre as plantas de biogás, pero bueno, como primeiro centrándome, hai algo, unha teoría que ven de Latinoamérica, non? Que eu creo que neste contexto extractivista é onde temos que poñer os ollos, porque é onde teñen 500 anos, non? Ou máis, de 1400, que parece que se descubrió, de que fomos ali a roubar os seus recursos. Entón, eles agora mesmo teñen unha teoría que é nos non resistimos, senón que reexistimos. É dicir, recollemos ese modelo, nos está desquitando un recurso, entonces nos volvemos a reexistir o territorio, a reexistir o modelo, creando cousas como outras opcións, non, para poder vivir. Que eu estou totalmente contigo con que, sí, resistir, temos que facer, a oposición veciñal ten que estar aí, é prioritario. Falando con xente da mina de Touro, me decían, que na Ulloa tedes moito movimento asociativo, entonces eso é principal. Ainda que sexa a asociación folclórica de non sei que, dá igual, porque ao final en Touro non o teñen. Entonces é moi difícil resistir a isto. Pero sí que creo que ou reexistimos o territorio ou senón é moi complexo, porque estas ameazas van a ser un continuo. Respecto ás plantas de biogás, que que despois se nomeaxe un pouco, eu polo que sei, case de Cataluña, que teño conexión, hai pequenas plantas de biogás que ali sí que funcionan. Funcionan porque o modelo económico agroalimentario é moi diferente. As granxas son moito máis grandes, hai moita granxa de porcino e a granxa de porcino é un gran problema. Non tanto a de vaca, pero a de porcino é... Claro, si de repente metes grandes granxas de porcino, de vaca e de pitas, tienes aí a economía que queren. Para mí, a mí me están expulsando do rural, é unha ameaza continua, pero eu frente a eso, máis que resistir, prefiro crear, non reexistir o territorio e intentar crear outras alternativas. O do transporte me parece algo prioritario, a vivenda no rural. Eu coñezo a xente que está intentando vir a vivir a Ulloa e é imposible alquilar unha vivenda. O sea, como que, bueno, creo que poñer o foco, porque sabemos que vai vir ou Altri, ou un PIE calquera, ou un eólico, ou un da igual. Pero como que intentar facer alguna, ir facendo pequenas iniciativas, pequenos pasiños, creo que é principal, porque ainda que non teñamos as administracións do noso lado, ao final os grandes cambios sociais sempre se fixeron desde a xente, non? Así, por poñer un exemplo máis tópico posible, o de Rosa Parks, cando se negou a levantarse no bus, non? Entonces, eso quere decir que nós, ao final, temos o poder para poder cambiar este modelo, ainda que pensemos que non. Xavi, lembro-vos, por as que non estaba pescando a comente, que ao remate aí
contra as 7 ou por aí, baixamos a, quen lle apetece a quedarse, baixamos a terraza de aí, temos algo de música e os de Xavi. Bueno, era sobre dos temas que falaron, sobre a circulación encubierta que sufren os vecinos. Claro, esto es una expropiación que, digamos, estas empresas pues apoyan a 30 años, es un solo que es rural, como dices, ese corre algo autónomos, danse pasta a estas empresas, y tú en ese solo no puedes ni pisar, realmente, pagando. Oye, vale, eso por ahí, también por temas de la continuidad de la rica. Bueno, cuando mencionamos este proyecto, a 5 meses salió un poco. Claro, esta empresa que estuvimos mirándonos, que era la OCK, esta tenía proyectada en el Estado español de 90 parques eólicos. De esos 90, seguramente salgan 2 o 3, pero al final esos 85 hay que haberlo menos. Porque no hacen la segunda, claro, pero vecinos. Y hay que dedicarse a una luz no quiere, porque eso la cuenta de gas no se lleva. Las organizaciones primeras, entonces, claro, comunidades, que eso quema mucho también, es decir, ya estamos nosotros, pero esto no hace nada, no van a pasar nada. Venimos peñotas, venimos más fuerte, venimos más fuerte, hay que ser pesados. Sí, pero fixadamos que, por exemplo, a Boceta parouse na declaración de impacto ambiental xa, que ya tirou para atrás a Xunta porque estaba para as casas, en Cas de Pedro, por aí. Un sitio estaba a 200 metros. Sí, un sitio estaba a 200 metros e o tipo da casa de 200 metros tiña firmado, pero bueno, é outra historia. Sí, porque bueno, claro. Sí, porque ten en conta que nesta zona, cando sai un parque eólico, xa os concellos que fan de intermediarios moitas veces falaron con xente ao mellor 2 ou 3 anos antes de que saíse a primeira exposición pública. Pero fixados que se o outro día se aprobase este decreto que foi ao Congreso, cepillábanse xa o trámite de declaración de interés público e de impacto ambiental. Creo, os dous. Ou simplificaba o trámite ambiental e... No, solo é nos proxectos de repotenciación daqueles que señen 25% da capacidade inicial. Eso para algúns, sí, é certo, para estes... O sea, todos os que temos construídos nun país que se repotencien entrarían aí. Solamente se repotencian un 25% da capacidade inicial. Ou a mesma que ten. Quero dicir, por exemplo, Serra do Faro 2, que está en fase de repotenciación. No, pero sempre que non ampliara... Claro, pero con eso non teria que fazer nada. E desta maneira, sí. Sí, tería que ten tamén unha segunda parte, bueno, li que sí, que non era tanto así como venderon, porque sí que ten unha segunda parte en que se necesita trámite ambiental, sí, só había unha excepción, bueno, que non entendo. Bueno, eu mirei así por riba e o que poñía era eso, facilitaba moitísimo todo o tema de acortaba prazos, de exposición. Entón, claro, ti podes intentar organizar unha resistencia veciñal, pero se non tes prazos, se non tes momentos en que alegar, porque que haxa varios procesos de alegación tamén axuda a acumulación de forzas coa veciñanza, porque en cada proceso de alegación podes chegar a máis xente, porque nun mes, moitas veces enteraste do proxecto cando xa está publicado no boletín, tes un mes, nun mes faz o que podes, pero non, a non ser que xa unha rede creada, que nestes territorios é moi difícil, porque tamén hai intereses para desactivar todo o que sea a loita veciñal, a organización veciñal, que as asociacións sean algo máis que facer unha comida ao ano. Eso, unha asociación ben vista, é unha asociación que fai unha comida ao ano e pouco máis, é unha festa. Se eres unha asociación que te metes xa noutras cousas, como plantas de biogás e por aí, xa os de sempre, xa outra onda, non? Sí que é certo que hai tamén todo un traballo de moitos anos no territorio de dicirlle á xente que mobilizarse non vale para nada, que para que te vas mover, collo que podas, firma e cobra que total se non faz ti fai no outro, e toda esa filosofía que vai calando porque é un goteo e socialízase e está, digamos, no humus da xente, fai moito mal, porque costa moito despois, cando queres deter algo destas dimensións, pois que a xente se movilice, claro. Inda que sexa, porque, por exemplo, a Gratina e Gromazas estamos falando de que moita xente teria que abandonar as súas casas. Porque construir, se che poñen un muiño a 300, 400 metros da tua casa, eso é invivible.
Que a mí que me digan o que queira. Xa non é nas serras, xa os estamos colocando no medio das casas, no medio de explotacións gandeiras perfectamente viables a día de hoxe, que non só non estarías creando postos de traballo, porque o parque eólico unha vez que está montado, postos de traballo, o de mantemento é pouco máis, porque incluso se pilotan xa a distancia, ni sequera. Pero estás incluso destruindo, e no caso de Altri, se o río desaparece, toda a ría da Arousa, todos os postos do marisqueo, toda a agricultura ecolóxica que hai na Ulloa, todo iso desaparece. Cantos postos de traballo son? E iso tamén é outra das caras que ocultan, claro, non lles interesa, lles interesa en un momento vender o... Tamén o tema das líneas de alta tensión. O sea, que dice, bueno, reducimos o impacto si no tenemos tocado por arriba. Solo cerramos. Entonces, por donde vamos a cerramos, pues medio las calderas. O sea, por debaixo de toda carga son cable. Esa pasó no final do proxecto ali, lo querían meter por lo medio de, por lo pouco de Villamarín, e por medio de Saúl, porque hai unhas de maiores, ou por lo medio. La verdad. E no lugar de Pereira igual iría por medio. Pereira iría por medio. Levantan a rúa, así xa non pagan... Porque, claro, aí non teñen que expropiar o vecino. Claro. Necesitan de permiso do concello. Claro. No, con o permiso do concello levantan a rúa, din que lle volven a faltar, xa está. É parte do concello, claro. Permiso do concello. A parte que vai con o cambio público, non. Se che 40 euros. Sí. Juan quería Sí, era la cuestión que planteaba Antón respecto a los discursos con el non. Por ejemplo, nosotros nos vamos a quedar con el Altri non, porque está ahí, es un eslogan y se canta muy bien. Pero lo que sí que hemos decidido en la línea de comunicación que estamos desarrollando ahora es que no vamos a trabajar con el sí y el no, para no hacer antagonismo. No sé si habéis visto, la campaña de la Xunta es sí, sí en minúscula. Y Altri ha sacado una línea que es sí en mayúscula. Entonces es como que Altri es como que la tiene más grande, ¿sabes? O sea, es más. Pero su apuesta es el sí. No vamos a jugar al sí y al no. Lo que tenemos claro es que vamos a jugar con un discurso totalmente diferente que tiene que ver con una cosa que una distribuidora gallega hizo como hace años, que fue lo del vivamos como gallegos. Y es viva lo que hacemos, viva lo que comemos, viva lo que disfrutamos, viva lo que sentimos, y no nos vamos a pelear con el sí y el no, porque entendemos que es una estrategia a la que nos provoca, nos llevaría muy fácilmente y nos lleva a otra cosa, que es a ponernos en paralelo con partidos o con sindicatos que van en ese no o que están encasillados por la propia Xunta en ese no. Entonces hemos decidido que no vamos a jugar ese juego y lo que necesitamos es valorizar el queso Azúa Ulloa, necesitamos valorizar los productos que tenemos en el territorio. Es un poco el planteamiento, porque si no entramos en la trampa, y la trampa es estar en el sí y el no, y una sociedad que es una dicotomía, el contrario y el opuesto, no vamos por ahí. Rafa quería saber. Nada, que bueno, estaba escoitando, a verdade que é todo moi interesante, porque bueno, non as cousas conocidas, pero sempre escoitas a falar e a veces non sabes en profundidade como están as cousas, non? E, bueno, así varias cousas que se me foron ocurrindo, se me ibades falando, non conocía en profundidade o tema desta planta de biogás. A ver, o tema dos xurros eu creo que é un pouco, na línea do que comentaba Antón, é un problema importante, porque claro, vai máis por o tratamento de xurros de pequeno, o tema da ganadería extensiva, non? Que aí ao mellor non sería tan necesario, pero claro, non se lles exixe, por exemplo, a Core, sabedes o problema que hai non Valls das Conchas e tal, que saliu, bueno, entón agora a Xunta di que tampouco é responsabilidade dela, a pesar de haber unha sentencia e todo o tema. Entón aí sí que debería ser exigible xa a nivel de Europa para estas grandes plantas de porcino que hai, sobre todo por Castelo e un montón delas, un tratamento dos residuos, porque é certo que aí o xurro hai un xeito a quedar, non pode ser deste tipo. Moitas non as teñen, hai plantas grandes de Core que non teñen nada. O truco, eu conto-vos despois cada caso conto-vos unha anécdota. Sobre o papel teñen, despois explico-vos como funciona realmente. O problema un pouco é o sistema, un sistema de grandes macroplantas que facen ese residuo.
Bueno, e un pouco tamén o tema dos terreos, que non entendí moi ben eso. Esos terreos que eran privados, son privados... Claro, é que eses terreos que eran públicos agora xa non os son. Quero decir que... Non eran de particulares, esos terreos onde se No, gastaban. a ver, fundamentalmente eran terrenos públicos que estaban previstos para un desenvolvemento industrial. A ver, a Deputación de Lugo fai moitos anos, cando foron un dos polígonos industriais no interior, compraba terreos entre moitos sitios, entre eles en Antas. Eses terrenos nunca se desenvolveron, fundamentalmente porque Monterroso, que está a 2 minutos, sí que se desenvolveu un polígono, entón Antas quedou, bueno, pues eses terrenos a monte. Bueno, cos anos sí que hubo interés de reactivar eso e o Concello solicitou que se lle volvese, que se lle cedesen eses terreos para intentar ese desenvolvemento. Eso se fixo no 2024, esa cesión. Paralelamente, con o interés de instalar unha planta de biogás neses terrenos. Pero non lle chegaban. Entón, o que fan é con colindantes pequenos propietarios chegar a preacordos de venda, de compra-venta. Claro, para... Nos como vecinos, que o que vemos? Por un lado, sí, paramos a planta de biogás, pero tamén nos quedamos sin ningún chan de tipo industrial en Antas de Bulla para que se podan desenvolver iniciativas que non sexan tan contaminantes ou que non sexan... E, bueno, a xente particulares, os pequenos propietarios estaban a favor dese... Obviamente, claro. Porque eso é algo tamén que o mellor aí falta tamén a comunicación a veces... Terreos que non valen nada, pues de repente alguén está interesado en comprar. Porque estaba acordando tamén cando falabas con compañeros da donación de traballo que en Maceiros que está cribada de eólicos por todos os lados e hai unha intensa actividade gandeira, intensiva, pero intensa. E apenas hai oposición á instalación de novos parques. Unha cosa que me parece moi curioso, os argumentos son a mí non me molesta, porque van no tractor de redor, que problemas teña, parte pagan, suelen nos poñer na cima da finca, que é a que linda máis co monte, arriba, eu podo traballar abaixo, non teño problema ningún. É bastante extendible este modelo, e máis en concellos, moitos deles que gobernan a esquerda, que gobernan a Bloque, por exemplo, hai un problema con a central de bombeo que están intentando impulsar, e sempre se dá un pouco este tipo de conversación, non? O meu, que hai do meu, non? A mí non me afecta, non? Incluso me pagan, podo seguir igual, o tema da proximidade das vivendas non me ven tampouco como un risco. 200, 300 metros. A mí iso non me causa un conflito importante, non? É un tema mellor de comunicación. Un pouco de falta de información. Sí, seguramente, de comunicación. O Concello de Bane, que ali tamén se non hai nada, porque non só é un gandeiro, que é un coñezo, é unha explotación de 45 cabezas, e a vaca deixaron de comer. Os que están aí, os que deixaron de comer. É un plan de maldición. Eso tamén, claro, un gandeiro explica. Claro, ao mellor hai que saber comunicar mellor, ou non sei, pero sorpréndeme que moitas veces non... Antes que falou, perdón, vou cambiar un pouco de tema, antes que falase de datos, compañía, Core, na planta de Santa Cruz da Naval do Ourense, o día mata 220.000 polos en 70.000 pavos. Ao pé do limón. O que do limón. O día. Tamén se falou na campaña de Nadal, se fala un día como así. Así que non se problema, por exemplo, tamén nos falta unha educación de valorizar o solo, cuidar os solos, para que as iniciativas ecológicas realmente teñan un lugar no que desenvolverse, porque se aquí estropeas todo o solo, despois de recuperar o triple de traballo, as iniciativas que hacen de ecológico costan moito máis, muchas veces porque non te damos o valor a terra que ten traballo. Claro, que aí ven todo. Ven todo, Unha última cousa, que xa acabo para non monopolizar nada. Bueno, sobre o tema da normativa europea e demais, real que tamén se falou dos fondos europeos, que iba a ser clave, se iba variando, non? Pero supoño que tamén é transversal a moitas das outras cousas, non? Hai xogo posible a nivel tamén judicial, ou sea, contravén a normativa europea, sería imposible que recibira fondos, caso de Altri, por exemplo, non sei como está eso. Mira, la Unión Europea ahora ha planteado que en España hay 53 proyectos de minería que son estratégicos para la Unión Europea y los va a facilitar, financiar y promocionar. Eso, por ejemplo, no tiene nada que ver con lo nuestro es pasta celulosa, pero para que entendamos cómo se mueven los gobiernos europeos. O
sea, han decidido... Estos son 53 minerías en España. No te quiero ni contar lo que hay por ahí. La cuestión es, para nosotros, para parte de nosotros, es un engaño que la Unión Europea va a paralizar esto porque no va a dar 250 millones. ¿Por qué? Porque no hay que verlo desde la Unión Europea, hay que verlo desde las cuentas de la empresa. La empresa en 9 años, entre del 2014 a 2023, generó libres de impuestos 953 millones de euros, sin contar los beneficios que las 5 grandes familias que componen Altri y Cofijol se llevaron del beneficio de la bolsa, porque las acciones juegan en bolsa, suben, bajan, y esos son beneficios también para los propietarios, que son los accionistas mayoritarios. Con esto os contamos lo siguiente: es una empresa que si con esta planta se crea, si la llegan a construir, triplican el volumen de negocio que tendrían, con lo cual en 4 o 5 años podrían amortizar los 1.000 millones que cuesta. Es otra liga. Es otra liga. Es otra liga. Y tienen 3 radios de CM, 5 medios de papel y la televisión privada más vista de todo Portugal. ¿Por qué ellos no han salido en Portugal en los últimos 15-20 años en primera plana con lo que hacen? Bueno, porque los medios están de su mano. Y con lo cual significa que ATE tiene un gabinete de comunicación muy potente, que echaron a la mitad de ellos en julio del año pasado por la cagada que hicieron permitiendo que la plataforma les comiera la tostada en cuanto a campaña pública. Eso también es verdad. Eso das axudas que se non chegan as axudas europeas. Si no se las dan, si tienen la autorización de la Xunta, la van a hacer. Es decir, es un juego de números. Es un número de decir, ahora ha ganado en 9 años 953 millones limpios. ¿Qué sucede si multiplica por 2 su producción? Haces los números y dices, no van a tardar 9 años en recuperar 950 millones, van a tardar 4 o 5. Porque ellos tienen el producto vendido. Lo tienen vendido completamente. Eso seguro. No es un negocio de riesgo. Ellos tienen claro que les van a comprar la materia prima. Sí. Bueno, sobre a Unión Europea, simplemente pensade agora que estamos vendo sobre estes días, pero bueno, que é algo crónico, pero que vemos de Montoro, non? Como usaba o seu cargo, empresas, beneficios fiscais. Se iso pasa nun goberno que ten un escrutinio mediático e democrático, ainda que controlan moitos medios, ten certo escrutinio, imaginado na Unión Europea que non é algo democrático. Hai os lobbies, entón están especializados en secuestrar, digamos, fondos públicos, igual que nos venderon enerxía verde, porque colaba moi ben o eco no seu momento, e foi para o negocio das eléctricas, agora toca pois, o negocio das armas, ou toca pois, subvencionar proxectos industriais da minería, ou mañá outra cousa. A Unión Europea non ten ningún empacho. Digamos que o negocio está por riba de todo. Eso temos, de Europa podemos esperar certas cousas, certa legislación que a veces nos pode axudar, porque é máis avanzada que a que pode haber no dereito interno, pero pouco máis, porque xa tamén temos unha IVA que, claro, abogados no dereito interno formados hai, no dereito comunitario xa non é tan fácil. Pero, bueno, iba canedoto antes para que vexades como se estaba tratando. Bueno, primeiro, hai unha planta lá en Xinzo que fixo Colin con 1 millonada de subvencións no seu momento que nunca traballou, que teóricamente iba a usarse para tal. E despois que estaban facendo agora? A min hai anos, bueno, a min non, a miña mãe, chegou unha carta a ela e a non sei cantos veciños máis, miña nai ali de Berea, ten unha finca ali nunha parcelaria que creo que se fixo no 94-96, cos títulos ainda non se entregaron a día de hoxe, que ese é outro tema que podíamos falar outro día. Entón chega unha multa de que hai que fixo un vertido de purín. A muller non vai ali todo o ano, dificilmente pudo botar ali purín. Entón, bueno, enterámonos de que efectivamente ali foron camións descargar residuos. Entón veo alguén da Confederación e puxo unha multa. Eso despois, bueno, nós naquele momento presentáramos unha alegación e ao final eso acabou caducando por, supoño que alguén lle daría o toque ao funcionario de turno que puxo a denuncia de que se estaba metendo onde non debía, e eso acabou caducando por, bueno, os expedientes que caducan por prazo, non?
Pero, miña nai ten aí un antecedente de que o día de mañá se houbera outro problema, podría ter unha sanción maior porque sería reincidente. Vale, resulta que Coren e moitas granjas intensivas teñen un xestor de residuos, efectivamente, que vai con un camión e quita o residuo. Outros veciños do Irixo contaban unha vez como ali nun lugar que a auga viña do monte, empezou a vir auga perdida e cheiraba fatal. Cando foron arriba ao monte, pois o mesmo problema, alguén fora para ter ali. Porque cal era o modelo? Que hai algún que non anda moi longe desta xente que traballa nisso. Ti vas co camión, colles o tal e ti despois tes firmado que supuestamente tes unhas fincas de non sei cantas hectáreas alá en León ou onde sea, que é pa onde levas o... Pero ti sache moito máis barato tiralo por aí en calquera lado, ou incluso revenderlle a un paisano. Claro, ou revenderlle a un paisano para botar unhas fincas, para abonar o que sea, que levalo ás fincas onde ti yo estás dicindo, entón estás cobrando a empresa por levar o tal, e non estás facendo o que sobre o papel dis que faz. Todo o mundo sabe que isto é así. A Xunta sabe perfectamente. Claro, agora como hai un problema de contaminación, Europa apreta as tuercas, porque non se está facendo nada, pois salimos co das plantas de biogás. Cando das plantas de biogás se demostre que son outro bluff, pero que serán un bluff que polo medio se levou non sei cantos millóns de subvencións de cartos públicos que deixarán polo medio pois, todos os problemas de contaminación, de loitas veciñais, etc., pois salirán con outro invento. O caso, ao final, é facturar. Igual que se mañá unha empresa que ten 3 ou 30 parques eólicos que fixo no seu momento con un movimento especulativo porque así atraían capitais de fondos de investimento internacionais, se vai á quiebra, non vai pasar, non vai responder por nada disso. Nin o que autorizou, ese é como cando en urbanismo deste país nese conocemos moi ben. Falaba Tamara a mañá cando iba a Portugal é urbanismo de outra maneira. E aquí sabemos moi ben como foi o urbanismo deste país. Aquí autorizábanse obras que despois quedaban sin acabar, ou quedaban mal acabadas, ou quedaban tal, quen respondía por eso? Unha empresa que estaba en quiebra. O político, como vimos cando foi a Dana de Valencia, todas as casas feitas onde non se podía facer, quen responde por eso? Nadie. Coge el dinero e corre, como decía Andar, o que pode hacer que haga, punto. Esa é a filosofía. Claro, entón, como conciencias a xente de algo que a xente asume como que é o normal, que é o que fan os listos. Porque esa xente son os listos. Ese é o problema. Son os que están arriba, son os listos. Son as grandes empresas. Claro, son os listos. E son as grandes empresas as que xeran millóns, tal, e nós que somos. Parece que incluso se topos. Quero dicir que pasamos dunha época onde socialmente sí que había movimento, había comunidade, había asociacionismo, había forza, e agora estamos nun momento complicado para moitas cousas, porque a xente asumiu un discurso fastidiado, como que parece que a comunidade que non vale, que protestar que non vale, que moverse que non vale, que o que está ben é facer eso porque é o que fai todo o mundo. Entón aí, eu creo que no discurso que temos que mellorar moito é saber chegar a xente. Xa sei que é moi difícil porque non temos os medios, pero cousas como esta tamén valen porque escoitámonos, compartimos experiencias, pero... Este ia ser o meu planteamento un pouco como algo así para rematar con algo máis transversal e non somente das loitas que vives a representar cada unha de vos, que nos está fallando na comunicación ou nos proxectos nas vosas loitas que teñen un potencial, por exemplo, vos que conseguistes unha movilización de 100 persoas en Sober por Palestina, que o que está, que xeitos de comunicación funcionan e temos que teimar neles, compartidos aquí entre todas, porque aquí non hai moita máis xente, xa falamos que a data é complicada e demais, que un pouco por aí, no? Que xa tamén falou da comunicación, os proxectos e as loitas que conseguiron amorear e eliminar a moita xente que fixeron ben, as que non acaban de ter tirón, que é o que non se está facendo ben, cando cousas que parecen de un impacto negativo tan evidente, non conseguimos que a xente se sinta interpelada e que non estamos falando, poñéndonos xa en termos ultra insensibles, non estamos falando de Palestina, que estamos falando da tua casa. Estamos falando da tua casa, da tua veciña, estamos falando do teu futuro, que tes fillas de... Eu penso que a veces as consecuencias tampouco están máis claras, non? Penso que a veces a maneira de comunicar, mira, que esto se fai así, a ti directamente vai ser producir así. Entón, a veces a xente pensa que non se vai interpelar porque, como, bueno, se me falas en términos xenéricos de vai
vai pasar o río, vai pasar non sei que. Non, Non, que me pasa? non estamos trasladando ben os beneficios que vai ter, quizáis. En parte, porque a veces, sí. Natalia, tías comentar algo? É que xusto, sí, nesa línea. Eu creo que sí, que as asociacións veciñais que fan comidas son brutales, sabes? Porque ao final faise comunidade, falase, é moito máis fácil convencer o veciño de mira, canto che queren pagar polo eólico? 5.000 euros al año, ou o que pagan, ou 9.000 ou así. E dice, pois sabes que en Francia están pagando 25.000? Aí o mellor quereche timar, sabes? O sea, eu creo que poñer os datos en riba da mesa e non datos como moi abstractos, senón datos reais, ao final a xente, hai moita desinformación, a Xunta sempre xogou con eso. Entón, ao final, claro, chegar a xente é moi complexo e todos estamos na nosa cousa. Aullou creo que é un exemplo de que ao final 4 persoas se foi agrandando e agora está Berceroulla, que están defendendo máis cousas. O sea, creo que é contagioso tamén e que non estamos tan desactivadas tampouco. Que Galicia rural non é un bueno, sí, vamos poñer isto, pobriños, tal. Eu como que estou totalmente en contra dese discurso. Creo que somos, de feitos galegos, creo que somos persoas que pasamos de 0 a 100 porque tan pronto estamos como que parece que non pasa nada, como montamos un nunca máis ou como nos activamos con un altrino, sabes? Entonces sí que creo que hai como esta cousa de ostras, estános afectando directamente, vámonos a impulsar, pero ao final pois é moi complexo todo, vivir no rural, por exemplo, non é fácil. Entonces ao final se absorben 8.000 cousas, a conciliación, a propia vida, o sistema capitalista nos absorbe, non? E nos fai máis individualistas, pero non creo que sexamos como os galegos en xeral, que sexamos persoas que non estemos activadas nin sensibilizadas. E sobre todo, para min, facer comunidade, non que sexe, asociacións, churrascadas, da igual. Transversais. Sí. De convivencia. Sí. Sen politizados. Eu penso que iso... Eu ia decir que esas asociacións que somente se xuntan para comer, aí chegan outros relatos. Claro. O hexemónico está aí. Entón, antes de que chegues, tenemos que chegar nós e cantar a súa de lei. Eu que sei. E ao mellor esa maneira de que falaba de facer unha comida é hoxe en día é a única maneira de que xente entre 20, bueno, de 15 a 30 anos participe de outras cousas, porque a teñen secuestrada con festas da xuventude, orquestas, tal, agora mesmo a xente aquí, a mellor debería haber 5 personas polo menos nesa franxa de idade, pero non é complicado chegar a elas tamén. Bueno, estamos no verano, están Xa, por aí que están. Pero bueno. Sí, Juan. Sí, nosotros, para que tengáis una idea, porque seguramente podéis aprovechar una cuestión, que es, nosotros ahora mismo en el equipo de comunicación tenemos 3 portavoces, 4 personas que llevan redes y 3 personas que van a trabajar en divulgación y difusión. ¿Por qué? Antes yo os contaba al inicio datos. Pero necesitamos que esos datos haya un equipo de gente que escriba esos materiales adaptados a adolescentes, a jóvenes, a gente mayor, o sea, que transversalice esa información y que la adapte para que a quien le llegue tenga claro que nosotros tengamos claro qué es lo que le llega. Igual que le va a llegar a ganaderos, a agricultores, a cazadores, y para eso necesitamos tener toda la gente que el año pasado trabajó en la parte técnica, que eran biólogos, ornitólogos, toda una gama de gente. Ellos tienen que traducirnos esos materiales para poder tenerlos. Y otra cosa que hemos decidido la semana pasada es crear un libro de estilo de comunicación. ¿Por qué? Para que toda la gente que trabaja en redes, la gente que trabaja en los grupos vivos de aquí hasta Carrera Rosa, tenga claro cuando comunica, cuando informa algo relacionado con el proyecto, cuáles son las claves y cuáles son las estrategias para llegar a los medios, para llegar... ¿Por qué? Porque nos hemos dado cuenta que estábamos haciéndolo con muy buena voluntad, pero no estábamos teniendo en cuenta de llegar a toda la población
y todas las maneras de poder hacerlo. Entonces, nosotros nos hemos dado un plazo de 1 mes para tener el primer borrador y en 2 meses tendremos el libro de estilo de comunicación de la plataforma, donde expondremos lo que hemos hecho ha salido bien, lo que ha salido mejor, lo que hay que mejorar. Eso también lo vamos a recoger del año y medio pasado, ¿vale? Pero nosotros, por ejemplo, no lo vamos a colgar en la web para que lo coja la Razón o el ABC, o La Voz o El Progreso. Pero si a alguien le interesa, podéis ir a la web y en 2 o 3 meses seguramente, si alguien quiere verlo, nos escribís y os lo podemos facilitar, no hay ningún problema. No queremos apropiarnos de ello, todo lo contrario. Si alguien se aprovecha de ello, pues chapo. Genial, claro, es que esos espacios tamén son para eso, claro, para a interconexión, para facer red entre distintas loitas, para que o que fan a Martiña se aproveitado aquí, María. Mira, é que eu quedo pensando que como consumidores non valoraste esa... Quero dicir, que nos interesaría a nós como consumidoras saber que grupos hai detrás de Greenalia ou Green Fiber, non sei, non me acordo como se chama. De Greenalia. É dicir, se a banca está aí ou se Gadis está aí, o mellor teríamos dereito a saberlo, non sei se iso se pode facer público. Greenalia es una empresa de capital, Manuel García Pardo, su abuelo tenía un aserradero en Alexa y a partir de ahí construyó un imperio. Él sobre todo desarrolla su imperio explotando biomasa en Castilla y León. Castilla y León es la comunidad autónoma con mayor número de altos cargos que están encausados por los eólicos y la biomasa. García Pardo aprende en Castilla y León, pero viene aquí, que es su tierra, Desde todo su potencial. ya mejorado, viene aquí y desarrolla aquí todo su negocio, aparte de lo que ya traía. Greenalia tiene una red que creo que son alrededor de unas 50 sociedades diferentes, dedicadas a la biomasa, al eólico marino, cubre todo. Y él, sobre todo, si busquéis en internet, Manuel García Pardo, vais a encontrar 4 fotografías y un vídeo. No vais a encontrar más, porque es de los ricos gallegos que no aparecen. Pero es de los que tienen un volumen y una capacidad de influencia gigante. De hecho, nosotros tenemos claro que realmente García Pardo es el que le abre la puerta a sí. La conexión política, digamos, que tiene García Pardo es la que le abre la puerta a Altri. Dentro de lo que se impulsa Galicia. Beatriz Mato, que fue la consellera de... Beatriz Mato, consellera, como bien dice Antón, antes de marchar a Madrid, dejó cerrado todo lo que era la estrategia ambiental forestal de Galicia. Se fue a Madrid y de Madrid volvió al Consejo de Administración de Greenalia. Otra persona influyente es Castellano. ¿No suena Castellano? Viene de Inditex. Es decir, en Greenalia se junta lo mejorcito que tenemos. Sí, pero non se pode facer unha lista e publicitar a través das redes que empresas están e se eu vou a comprar a Gadis, que Gadis co que lle interesa a súa imaxe. Son 2 socios, Manuel García Pardo e Castellanos. Que non sei se Castellanos habrá vendido su participación. Entón a banca non está, como dixetes. Está como, seguramente, como deudora. O sea, no, está no da Xunta, no consorcio este... Sí, pero es una línea diferente, no tiene nada que ver, impulsa Galicia con la parte donde arranca Greenalia. Ten que ver con Altri, pero non... Altri había comprado, Greenalia tenía una parte que era Green Forest, que era toda la parte vinculada a la gestión de las 90.000 hectáreas que tiene Greenalia en Galicia, de explotación de monte, de pino y eucalipto. Altri se lo ha quedado. ¿Por qué? Porque necesita, cada uno de los socios, Altri y Greenalia, tiene que aportar dinero para que la empresa, la futura empresa Green Fiber, siga creciendo y empiece a ejecutar partes. Entonces, como no tenía Greenalia dinero suficiente para aportar, le ha vendido la parte de forestal. Green Forest y Green Logistics, que es una parte de la empresa que tenía Greenalia, que lleva parte de la logística de trabajo de Greenalia. Sí, es algo así como, es como desarrollar un nodo. El nodo viene a ser Altri por un lado y Greenalia por otro, pero Greenalia tiene sociedades por todos lados. La planta famosa de biomasa de Greenalia está en Curtis, que tuvo problemas muy serios. Respecto a esa planta, para entender un pouco o contexto, ademais dos parques eólicos de Greenalia, o primer gran megaproxecto de Greenalia
Grinalia claramente a central de Curtis. Unha central que para que se gane recibe fondos europeos do Banco Europeo de Investimento, por exemplo, que ten un impacto, digamos, moito máis alá do ámbito local, do ámbito de demanda galego, máis alá de Galicia, e que realmente pues, foi un proceso que apenas tivo posición social, que pasou moi desapercibido, pero que acaba de ser fai moi poucos anos, ¿no? Que é unha cosa que realmente é terrible, digamos, por eso poñer en valor que nun contexto como actual, afortunadamente, pues, se están movendo cousas, se están conseguindo, digamos, movimentos de base que son capaces de concienciar as ciudadanías e incluso chegar para grandes proxectos como este. Grinalia é un gran monstruo, digamos, que ten moitos fíos e un gran fío de Teixeiro Curtis que está tendo un impacto. Falamos de alto incremento da demanda de eucalipto. Grinalia Curtis está incrementando a demanda de madeira nun radio impresionante para queimar. Para producir electricidade, que estamos en electricidade, hai unha planta que se utiliza para queimar biomasa forestal para producir electricidade. Que electricidade, falamos antes de enerxía evidentemente somos devedores, ¿no?, de todas as fontes non renovables que necesitamos para poder desenvolver o noso sistema económico, pero en electricidade sí que somos excedentarios, ¿no? E unha planta que ten un impacto territorial de centros de kilómetros para unha potencia realmente pequena, porque a potencia de megavatios non é tan grande, é unha racionalidade do punto de vista ambiental. Bueno, además de outras que podemos falar, ¿no? Pero que eso que hai moitos fíos e moito oscurantismo sobre as grandes empresas, sobre esos intereses económicos que están alrededor dos procesos. Pero non é máis fácil poñer, pregunto, así, o foco nas iniciativas e en crear iniciativas no territorio que en facer o entramado e entonces non, é como se realmente hai iniciativas no territorio, apoiar a esas iniciativas que realmente están nutrindo o territorio e están facendo que estas empresas se bloqueen, ¿no? Porque realmente, si nós temos a chave de poder crear ese modelo económico, incluso cultural, incluso turístico ou vencellado patrimonio, que é o que queremos facer? Entón, se ponemos o foco neso e non, vale, que está a banca, non sei que, seguramente hasta haxa esteiro Israel metido en alto, os poderosos son sempre os mesmos. Pero Israel ya vamos ya. Claro, é que sí ten importancia no sentido de que hoxe en día como consumidor es case máis relevancia que como cidadano. Me refiro, donde ti pos os teus cartos e donde os inviertes, hoxe en día ten máis relevancia. Entón, eu decido mercar aquí, estou financiando unha empresa con X valores, X maneira de producción. Pero é que creo que é diferente, porque con o de Israel non podes apoiar nada, pero nestas iniciativas, ambas cousas. No que estamos viviendo facer ambas cousas, non? Deixar de poñer... Eu creo que quita moita enerxía. Como este grupo que está detrás dos festivais, ¿no? Como Sí, pero é interesante que salga un artista de relevancia internacional e decir, mira, eu non me poño este cartel que non sabíamos, eu non sabíamos. E a maior parte das veces ti non sabes que fondos están detrás de certas organizacións que non, que fan eventos e tal. É interesante expoñer que onde teñen raíces X empresas. De feito, eu escoitar aí uns meses como que Estrella Galicia tamén podía estar interesada ou apoiando a arte e digo, claro, de que... Quedei aí con esa dúbida, O final... Miro para outro lado, pero... se Ao sabe... final eu creo que, sin obviando todo o entramado, sabes que as pequenas iniciativas de festivais, realmente aí non vas a estar apoiando ni o xenocidio de Palestina, ni a Sí, pero cando vas mercar de ter xente, non que soa da tua veciña que tal, entón, na medida que, como decía, xa, pero... ao final consumimos produtos de masa todas en maior ou menor medida. Entón, na medida na que poidamos non estar colaborando e apoiando ao inimigo, non? Pero eu creo que non é excluinte, o sea, claro, efectivamente, hai que estar excluída, positivo. Hai territorios con moito menos agricultura que a nosa que teñen uns grupos de consumo moito máis desenvolvidos, que teñen
Aquí quizáis porque todos tiñamos máis ou menos algo de autoconsumo, pois non temos esa cultura de... pero sería interesante tamén desenvolver. Pero comeza, en Ourense... Sí, empeza a ser... consumo, en locais que se Sí, bueno, e ás veces porque pasan esas cousas que pasa en xeral nas organizacións e que é algo que tamén hai que dar unha volta e o mellor ter máis cultura de organización e aquí, e Antón, te o lembrarás, porque xura que estabas allá, intentárase algo e os señores se puseron a discutir e se acabou. Algo que xa estaba encaminado. Bueno, porque, a ver, crear un grupo de WhatsApp para crear algo non é... Por favor, non é recomendable normalmente, pero bueno. Sí, Eso fomos aprendendo tamén co tempo. Bueno, xe temos grupos de WhatsApp que podemos comentar Sí, bueno, pero ti se creas un grupo de WhatsApp que a idea de crear algo, normalmente o acabas creando unha discusión. Sen dúbida, pero non podemos meternos en ninguna organización a querer ter a razón e querer gañar. Entón, por favor. E despois, a ver, todas estas cousas necesitan quen tire do carro, Claro, quen sí. organiza a logística, quen... E hai que somos moitos de hai que... Pero claro, o que hai é que maus a obra, non... Sí, eu de feito iba a preguntar isto a todas que vedes da Ulloa, que claro, dá a sensación, e vos tamén digo, pero que nivel de movilización tedes aí? Tamén temos pouco de consumo. Iba a decir, sodes claro que estades a todo ou realmente hai ese nivel de movilización e de organización? A ver, moitas, bueno, vamos a empezar eu, pero Sí. seguro que calquera veces están máis autorizados. A ver, é certo que moitas veces coincidimos a mesma xente nas diferentes asociacións, eso se dá moito. Pero bueno, creo que eu estou bastante de acordo co que dice Natalia, de que creo que a organización da sociedade civil sí que é un bocado de cultivo para cando surgen estes problemas a ter ese mínimo de contacto cos vecinos. As primeiras alertas a mí sobre algo me chegaron de man de veciñas cas que xa estaban nos grupos. Quero decir, eso é un xeito moi fácil de espallar alerta. O sea, que se tes unha sociedade civil organizada, ainda que sexa un grupo de pandereta, obviamente te vai a entrar a mensaxe moito máis cercana que si é máis, e que ti vas a desconfiar dun executivo, un foráneo que te venga a contar as maravillas do biogás, pero se mo conta o veciño Pepe, me vou a creer máis o que me digo. Creo que a Plataforma Ulloa Viva tamén organizase en grupos vivos territoriales, eso facilitou moito a movilización. Eu creo, un pouco no hilo de que decíades de comunicación e tal, creo que a autoorganización é importante, resistencia colectiva, dar exemplo de resistencia colectiva, porque eso sí que creo que se contagia, e logo desobediencia, quero decir, non podemos aceptar así sin máis porque nos veña a administración ou da man de a banca ou de non sexa. Quero decir, temos que estar preparados para ser desobedientes nestes casos. Eu creo que isto de que se estamos as mesmas, pasan todos os povos, ¿no? Aquí en Chantada seguro que van, estás en cantas asociacións estás, ¿no? E como hai unha xente motor, por decirlo de alguna forma, que estamos como petiscando en moitos sitios, ¿no? E eso, pero claro, despois ven toda a xente que apoia, por moito motor que sexa, se non hai o resto da poboación, pois non hai nada. E tamén nesto en canto a comunicación, íbamos plantexar aquí se o mellor ás veces non é que nos perdamos nos relatos, senón que eu ás veces perdome no vosso relato. É dicir, se eu, que non son exemplo de nada, obviamente, pero que sí estou mobilizada dende hai tempo, participo en espazos colectivos, intento estar un pouco ao tanto, tal, e ás veces non son capaz de seguirvos, pregúntome si, claro, como se loita contra mensaxes simplistas cando temos uns relatos quizáis moi elevados e o mellor temos que aprender a comunicarnos sen quedar tan autosatisfeitas de que ben o expuxemos e que canto concretamos e ao mellor, non sei, buscarse pílulas, a zona como algo moi efectista ou feo, exacto, como ser eficaces na comunicación, non poder
explicar as nosas loitas á xente sin que teña que entender. Eu que falaba comendo, non? Con Damián e con Marián sobre a charla esta dos eólicos. Eu fui, o sea, nesa charla entendí máis ou menos un 10 ou 15% do que ali se falou. Entón, sei que non son a persoa menos capacitada intelectualmente de todas as que coñezo, co cal hai xente que se fora esa charla entendería todavía menos que a mí. E iso desmoviliza e desactiva. Non significa que agora teñamos que falar todos como sí, ou que estar constantemente con unha linguaxe máis simplista ou tal, pero sí que o mellor plantexo aquí, que non sei se como unha mellora á hora de comunicar podería ser, pois, ás veces, eso, simplificar un pouco, que quizás somos moi ambiciosas ou somos moi detallistas ou queremos, pois eso, elaborar relatos moi sonoros e moi construídos e moi tal, que ás veces son demasiado complexos e eu ante algo que non entendo, pois a verdade que tamén me costa implicarme, incluso me costa participar. Eu falo moitas veces isto no feminismo, cando organizamos cousas, non digo que todas, pero hai xente que non ven. Eu creo que, porque o desta mañá, a primeira fila, quen se senta aí? Ninguén. Non vai a ser que me pregunte. No, entón, no espazo feminista, creo que ás veces, cando falamos de cousas así un pouco sesudas, creo que hai xente que non participa porque di, isto ten que ser para xente listísima, porque ás veces se me escapa, non, como xerar, que haber espazos académicos e tal, é genial, pero tamén outros espazos onde todas nos poidamos entender e simplificar cosas nas que non todas somos expertos. Eu creo que funciona moi ben o cando alguén que sufre, que está sufrindo, te explica. É dicir, nós podemos matar moitísimo, explicarle a xente a importancia do tren, e até que chegou un señor, se puxo diante unha cámara e dixo, mira, son un paciente oncolóxico que hoxe ir dar un tratamento a Madrid supón ter que pagar un hotel, uns custos extra e tal. Entón, cando ven a xente, viño outro día a feira, cando veíamos este xente, sí, que viño deste señor aquí, claro, iso non nos pasará a cualquiera. Empatiza. Entón, hai xente, porque por moito que te explique o dos horarios e tal, ata que non hai un caso real, que tú ves que pode pasar a ti, claro, pode estar enfermo, se ten un familiar enfermo, ata aí nos movilizan. Ahora sí que ven un problema que xa non é só o transporte, que tamén vai afectar a salud, vai afectar, pois, os meus fillos que son estudiantes que han de ir a Madrid, xa me afecta moito máis cousas. Esa curva de feito que fixestes é como un exemplo de unha comunicación super eficaz, porque calquera, sen teñer coñecemento de nada, pode entender o que se pode ver? Podes ver, está en YouTube, está nas plataformas, en calquera rede social, na plataforma de Dereito Trek, está acordada. Leva xa máis de 1 millón de visitas. Se conseguimos que un moi pequeno porcentaxe veña o próximo sábado de prestación, pois xa será maravilloso. Bueno, máis cuestións ou discrepar tamén, Sí. Con respecto á comunicación, que xeramos un tempo falando disso. Bueno, a comunicación é cousa complexa, porque é complexo. É cando hai que ter en conta que cando se recibe a mensaxe, hai suxeitos plurais que recibimos a mensaxe. Hai nenos, hai adolescentes, hai xente dun nivel intelectual maior ou menor. Entón, ante esa complexidade nós temos as seguintes vías de escape, ou o seguinte modelo, ou fragmentar o discurso para cada un destes suxeitos o cal unha verdadeira, un verdadeiro esforzo de imaginación, de comunicación que leva moito tempo, ou ben apostar por unha comunicación tipo eficaz. Particularmente, eu penso que para as dinámicas de empoderamento social e político é moito mellor digamos, a gramática común, é dicir, a mensaxe eficaz. Dito dun xeito claro, el simple ya no lenguaje del pueblo, punto, e acabouse. Pero que pasa? Pois pasa que quizáis non nos damos conta de que si necesitamos saber quenes son binaria, por exemplo, para saber que produto estamos mercando, e ese tipo de comunicación estructural, quero saber que a xente son
se detrás, quenes componen, que tanto tocan. Esa exigencia intelectual maior, que o mellor é necesaria, por lo tanto, xente que dentro do grupo de comunicación haga un discurso máis exigente. Para entender, falan claramente as tripas do bicho. E despois, podese facer na estrategia de comunicación a introbrazo que vai máis a eficacia e a recepción eficaz do mensaxe. Eu penso que as tres cousas das que se falaron aquí son necesarias dentro do mesmo grupo de comunicación, dentro dun mesmo movimento social. Comunicación para un suxeito que pide información xa máis estructurada, máis exigente. Información, non tanto información, sino producción de discurso para apelar directamente a emoción da xente. 2 e 3, información para xente que, a través de dinámicas de consumo, quere disparar de algún xeito a reproducción económica e social do bicho. Entón, eu penso que temos que deixar de imaginarnos a nos mesmos e deixar de, non sei como dicirlo, centrarnos simplemente en emitir e en crear e olvidarnos de quenes somos ou quenes queremos ser ou que rol queremos ter dentro do movimento. Trátase de ser brutalmente eficaces. Como se fai isto, non sei. Eu agora estaba con outra cousa que o millor tamén é importante trasladar, non sei se concordades comigo, eu, dende logo, penso que a xente pode estar mobilizada e participar en espazos de loita e activados sen necesidade de que nos exixamos unha coherencia ao 100%, que ás veces vivimos isto como, Dios, non vou ir ali porque cando se enteren de que me merquei en Decathlon, todos temos. Claro, por eso decía que é como que está ben a información, pero é un discurso como moi negativo e quizás temos como que darlle a volta a todo ese discurso político que levamos, pois esa tradición política de esto está mal, por que nos están a apelar máis emocional, a conexión, a estar co veciño e decirle, pois están estafando porque pagan 25.000 en Francia. Claro, sí, ou ter a información de eso que como consumidoras nos interpele, que mellor non queremos consumir, pero saber que se consumimos algo de eso non temos que ir con gafas e nariz para que non nos vexan, porque senón non nos van volver a deixar entrar nun sitio, non? É dicir, un pouco flexibilizar, falo de mí, creo que hai xente que ás veces non está moi mobilizada, non participa de espacios porque sinte que non está a altura, que non tal, como se nosotras foramos... Eso é como se para entrar á iglesia nunca se pudera pecar na vida. Virginales. E iso sí que é un erro que está tendo unha parte da esquerda. Sí, que parece que hai que ser uns seres, uns santos en vida. Creo que hai xente que ten sacralizados os espazos, certos espazos da esquerda e movilizados, e creo que ás veces é dende a propia organización que se fai iso, e que se sinala tal, entonces si non vienes con as quechua, no, é como que estética, que modo de vida e tal, e un pouco, mira, este é un espazo, ninguna somos coherentes 100%, cada unha fai o que pode, e home, non digo que votares en Netanyahu que te sientes aquí felizmente, pero entre ser el mal absoluto y ir tirando e tal, pues, bueno, que aí estamos todas, non? Eu creo que tamén é importante a confianza que teñas no emisor, naquela persoa que se transmite a mensaxe, un pouco que falabas ti, que nos as comidas, pues, que che digo ao veciño, mellor é máis importante que o que mellor que diga unha persoa ilustrada e superentendida no tema. Eu, por exemplo, a nivel particular, a nivel da miña casa, eu sei que os pais, en que eu non entenda moito do tema, van facer moita máis confianza no pouco que eu lles poida decir ou orientar ou que eu haxa escoitado, que no que ao mellor que diga calquer persoa instruída no tema. Entón, a importancia do emisor creo que é fundamental. Eu estou plenamente de acordo con o que dicides. De feito, creo que non sei flagelar tanto, porque estás facendo un montón de cousas positivas, bueno, fanse dentro do rural, incluso falabas un pouco a mañá, eu creo que tamén hai que romper esa dicotomía de que non veñan os do urbano, o sea, nós facemos un pouco como
seguir afondando nesa idea, no, no curso rural tamén facemos cousas, que non veñamos, porque non está todo tan A ou B, non? A gran parte dos movimentos funcionan porque hai xente das cidades, Coruña, Vigo, Santiago, que tamén prevén e están en contacto, que apoian crowdfundings, que apoian... Entón, eu creo que non hai todo tan negro, non? E hai que, a veces sí que hai que poñer o foco en pequenas cousas, comentaba, creo que era Natalia, non? De... No que se fai en positivo. Efectivamente, no que se fai en positivo, non, no que comentaba antes tamén. E bueno, que daros os parabéns tamén. Esa idea, intentaba, o discurso que se fixo contra a nosa plataforma tamén era un pouco que se estaba era unha loita Ourense, interior, Ourense, Vigo. Claro. E a realidade é que non é unha loita. Error. De feito, hai 90.000 persoas da nosa zona que están vivindo en Vigo. Non é unha loita, é unha loita por os dereitos, non contra Vigo. Eu creo que moito da población de Vigo, se tuver información e dixera, para non chegar 12 minutos antes que non nos soluciona a vida, estamos deixando sin servizos a máis de 90.000 persoas, dirá, isto non ten sentido. Entón non é unha loita nós contra Vigo, pero é que se intenta vivir. Non, porque aí se escala... Eu creo que aí tamén... tamén... E tampouco teño nada contra a población de Vigo. Teño algo que está facendo do goberno que non ten sentido. Pero non contra a población de Vigo, que posiblemente moita dela nos apoie. Aí creo que tamén un déficit de que non hai un medio de comunicación, a mellor os movimentos todos do país tiñan que ter un medio de comunicación propio para trasladar e que chegara a xente de verdade. Pero claro, esa loita, imagínate, Vigo, a Gudiña é moi fácil de facer se Abel Caballero sale na televisión de Vigo dicindo que efectivamente estos señores de allí que andan con las cabras en la Gudiña pretenden que nos retrase el tren que nos llega a Vigo, y Vigo es lo más grande del mundo, y más ahora que vamos a poner las luces y todo esto. Bueno, pero Vigo e aplauden todos ali. Non é só Abel Caballero. No, pero é un exemplo, Vigo hai moita xente. As capacidades comunicativas ou unha empresa como estas que fan proxectos deste tipo que veñen e patrocinan o club de fútbol local, patrocinan calquera comisión de festas os primeiros anos, toma 1.000 euros para a festa e a xente, que cousa máis boa que aquí, que enrollaos, como vas ali onde fulano e dancho que faga falta. Os medios non son iguais. Ou apelar ao emocional, vale, ti podes apelar ao emocional, pero tens que ter unha racionalidade por trás, porque no emocional tamén se queren engañenche. Porque teñen a TVG, porque teñen a Voz de Galicia, porque teñen o Progreso, porque teñen un bombardeo constante que ti para chegar a algo mínimamente parecido tens que ter, primeiro, moita xente que teña tempo disponible para poder facer esas diferentes mensaxes ou para poder facer unha curta como fixéramos na Gudiña do tren, etc., que non é tan fácil. Os medios, imagínate, se estás estudiando un proxecto dun parque eólico, que xa somos aí 10 que quedamos loitando, e temos... Cantas follas ten o proxecto da Gratina e compañía? Son miles de páxinas, miles de mapas. Se estás traballando neso, se estás traballando en preparar unhas alegacións, se estás traballando en facer reunións informativas coa xente, tens ainda tempo de facer vídeos, de... Claro, creo que tamén hai unha parte de que cos medios materiais que tes, a estrategia comunicativa non a podes fiar só. Eu creo que ten que haber tamén unha componente de racionalidade e de ir formando tamén a xente que sepa distinguir o grau da palla, porque se nos imos o que che toca a fibra, que a cada un lle toca un tampouco, pois é complicado, non temos as mesmas ferramentas. E ao mellor si que unha cousa que sería interesante sería que todas as persoas que estamos un pouco máis involucradas tivésemos a capacidade de ter un medio ou unha plataforma comunicativa potente que dera voz a todo isto. E tampouco pretende informar primeiro a xente das comarcas, das comarcas, non sabes. Claro que falaxe do tema de que cando está en grandes empresas, falo por tema dos eólicos, e eles tiraron 1.000 euros por a festa, ahora os concellos de Ribadavia, que están aquí todo o océano, non tienen firmado, pero bueno, hai máis. Se o de aquí tamén. Hai que de aquí tamén firmar un convenio. Se unha empresa que sacou a empresa un comunicado... Sí, firmar un convenio, pois tanto como arranxo de música e servir, de feito a Ribadavia van a dar pasta para a Mostra Internacional de Teatro, é unha forma desa. Tienes de blanquear o proxecto. Sí, claro. Mira, hay una cosa que... Porque aquí estamos sesudos, ¿no? Sesudos me refiero. El compañero hablaba de la comunicación, los estratos de la comunicación. Entonces, seguramente, si le dejes un poco, hablará de estrategia política fina. O sea, aquí cada uno somos muy sesudos. Y nos olvidamos de una cosa que tiene que ver con los hechos orgánicos de la naturaleza. Y os voy a explicar por qué. Porque, por ejemplo,
Intentamos generar un medio que haga red para que todos escuchemos o leamos y donde podamos volcar y que todo el mundo pueda coger, ¿no? ¿Sabéis lo que es la bulla? Una bulla. ¿Sabéis lo que es una bulla? La palabra bulla, ¿la conocéis? Bulla, hacer una bulla es hacer un escándalo. Mucho ruido, eso es una bulla, ¿no? Pero luego hay una casualidad que es la bulla taeográfica, que es una araña, que solo vive en Lugo y Pontevedra. Y nos habíamos quedado con el hecho de que lo que nos conectaba en el tema Antinón era el río de aquí hasta Rusa. Pues resulta que hay una araña que hace su red a 1,5 metros, 2 metros de altura del suelo y que ocupa ese lugar en todo el país, en todo el estado. Esa araña, la bulla taeográfica. Joder, hostia, si la propia naturaleza nos da herramientas para decir, joder, hay que conectarse, hay que estar en red. Y encima le damos un poquito de creatividad y nos conectamos, no ya más allá del río, sino los animales que hay alrededor del río, que qué casualidad solo existen aquí en estos entornos que aquí ahora usan. Bueno, a veces tenemos que pegarnos un poco de las ideas sesudas y irnos a la naturaleza, porque digamos que es de donde venimos, es la red en la que participamos y hay que darle sentido, porque estudiamos mucho, sabemos mucho, pero tenemos que bajarnos un poco a veces al medio, imitarle y llegar a su nivel, porque para la gente vieja, para la gente apegada al territorio, los ganaderos, los agricultores, hostia, interpretar dónde conviven o qué es lo que están haciendo es potente a veces. Eso. Sí, respecto a esto que decías de un medio de comunicación nacional, no, eso para nada, porque afondar otra vez no elitismo. O gran problema, e é o que un pouco levastes vos adiante, non? E que ao final os discursos políticos sempre están como con esa, rodeados desa aura de eu estou dende aquí, coa miña superioridade moral, porque non voy al Decathlon ou a X, non? Entonces, claro, si se fai un medio de comunicación nacional vinculado a loitas do territorio, ao final, que non vai ler? Pois esa gente que está, ao final non se sale desa rectificación que non nos interesa, porque o que nos interesa é que as veciñas saiban porque eu penso que a maior parte da xente non se nega a proxectos porque non hai información. Entonces, ao final, como comunidade, para min está a base en comunidade, en que ao mellor tampouco fan falta tantos gatos, ou gatos sí, pero xustos, simplificar moitas cousas, e o que dicías tamén, de que pois non dá tempo para todo. Eu creo que o que sí que se necesita de rede entre loitas, porque vos pasastes por eólicos, pero antes pasaron, pois non sei cantos proxectos de eólicos hai neste país, pero outra cosa non tendremos. De feito, na Ulloa se parou da vaca loura, pero se fixe outro, o sea, creo que cada comarca ten 2-3 parques eólicos e antes deso, e cantos anos levamos parando eólicos, sabes? Que hai moita xente que nos pode botar unha man dende organizacións. Esa parte que eu creo que dende o territorio é moito máis difícil de levar, que unha parte moito máis sesuda, que se necesitan técnicos, que tal, pois para eso están as organizacións ecologistas, non? Eu creo que as teñen máis de man e é como máis fácil debullar todos esos proxectos que te metes e dices, pero estas 8.000 páginas que son, non? É insondable. E a parte de comunicación ten que ser levada pola xente do territorio, porque senón é imposible. Que che conte un de Greenpeace, que veña a señora a contarle non sei que vertido, a señora de vertido e que casa eres. Que non me estás contando? Porque despois de bajarle, para tu hacer ese discurso, claro, es como que no digamos que é fora, claro, sí. Claro, pero un proxecto de comunicación tamén pode estar vencellado a cada territorio e que ademais dis o da élite, efectivamente corramos ese risco, pero é que a veciña e a señora está lendo o Lago de Galicia e vendo la telegaita. Tamén é unha élite. Tamén é unha élite que publica eso. Que non podes crear unha manifestación web ou RX na que confluan todas as iniciativas cívicas que hai, na que intercambiar información
informes nos que a xente que queira profundizar poda acceder aí, e ao mesmo tempo pois, estar en redes sociais nas que ti con un vídeo de 3 minutos expliques as 4 cousas máis importantes do teu tema e ao lado pois este outro proxecto que explica as 4 cousas. Non, pero mira, non pode crearse iso e que iso chegue a máis xente e que haxa as dúas opcións de, mira, temos esta página web nas que explicamos e profundizamos e quen queira documentarse máis que vai ali e temos despois pois, a rede social X na que chegamos 4 pinceladas deste proxecto do outro e na que podemos poner en común e xerar sinergias entre as asociacións. É interesante, as opcións poden construir igualmente, non? Tamén é ambicioso pensar que vais a ir de aquí, pero claro, que non temos que darlle agora a solución nin a forma, pero que a mí sí que me parece. Eu penso que é interesante que ao final non sei por que non funciona, pero as redes de loita do territorio lles costa un montón. Está a xente do Burla Verde e a xente de todas as loitas extractivistas que eu, a verdade, estive só en 2 asambleas, pero como que costa, non? Está, pues, a que hai un montón de proxectos extractivistas traballadores por todo o país, é moi difícil manter esa rede, porque ao final hai pouco tempo, supoño, que será que van variando as persoas que están implicadas. Non, porque sempre somos os mismos. Ao final non hai moito. Pero a nivel territorio costa un montón, costa moitísimo. Ben, non sei se alguén quere aportar algo máis, se non se o ganará. Logo meter onde non echaba nada, pero non sei se habería alguma posibilidade de, por exemplo, estas iniciativas que creo que son a utopía, pero desligadas de partidos políticos. É dicir, que o mellor unha persoa que pensa coa dereita pudera estar hoxe aquí. É dicir, que a xente se prepare como incluir, o sea, que sea da veciñanza en realidade, é dicir, que alguén que lle voto ao alcalde de Chantada non teña ningún problema en estar hoxe sentado aquí. Eso é interesante. Porque Sí, pero é moi complicado porque sempre entonces é porque senón, pois un pouco a superioridade moral que parece que ten a esquerda, o cual xa está maior de sempre. Perdón, é un futuro veciño que pasa entre un compromiso familiar. Grazas, perdón. Veña, e grazas a túas por estar perfecta, por tenernos. Bueno, os 3. Non sei, como desligaron dunha ideoloxía, que xa sei que é difícil ou imposible, pero... Bueno, no noso caso, non. Realmente non hacemos con ninguna ideoloxía complexa. Por eso, tomamos con ninguna ideoloxía política, bueno, ideoloxía política, sí. Claro, é un partido político porque, por exemplo, hai casos de concellos que goberna o Partido de Gato, é que estamos é que non se de outros. O caso de Bea, o caso de hai que considerar que non é casual que os amigos, perdón, hai que considerar que non é casual que os amigos do alcalde de Chantada non estén aquí. A ver, vamos a ser sensatos. Bueno, eso tamén a veces é un pouco estar. que non hai discrepancias dentro de... Partamos de que este debate é super interesante e ha caído, pero isto é un acto que organiza un partido político. Supoño que somos conscientes todas. Entón, este acto pódese desvencellar de un partido político? Absolutamente non, porque o organiza un partido político. Agora, que creo que ademais estaría ben. Sí, que, o sea, creo que os partidos políticos non só teñen o dereito, senón teñen a obriga de xerar estes espazos e creo que a maiores existen outras loitas veciñais das que os partidos políticos non deben fagocitar e non se deben apropiar no seu favor e destruindo a loita. Neso estou absolutamente de acordo. Eso é o que o PP fa moi ben. Non pensa despois que vamos a reconocer o do PP. Pasa que van captando. Eles sí que son abertos para cantar. Dicía unha frase célebre Feijóo, e tiene moita razón. Ustedes non podrán gobernar nunca porque non entenden Galicia. Nós sí que entendemos Galicia. É cruel, é dura. Pero se pensas ben... É verdade. Neste punto tamén, a ver, creo que nunca vamos a estar a salvo de ainda que
si que nos consideramos apartidistas, independentemente das ideas políticas que temos cada un de nós, que as temos, obviamente, pero creo que, por así decirlo, aparte do poder que se posiciona a favorar os proxectos, sempre te vai intentar encasillar nun determinado eixe. Creo que cando nos din sempre eso desos que non, nos decíamos, pero cando dis quenes, a quen te refieres? Porque nos non nos vemos como un grupo homoxéneo dicindo que non, pero ese discurso sí que é o que cala, e ademais intencionadamente cando xogas ao tute, as parellas cambian, non xogas sempre comigo, pero sempre pos nós iles. No, claro, a dicotomía, a oposición crease moi rápido. Entón, se ti topas a algo que a administración do partido de turno fai, ti automáticamente vas ser está en frente. E se mañá está gobernando o PSOE ou o Bloque a Xunta e nos manifestamos nós mesmos, que non somos do PP, pero digamos, xa están ellos que andan movendo o PP a esta xente contra nós, porque é moi fácil criminalizar o que tes enfrente acusando de, pero son estrategias. Eso se ve no caso de Altri, cando se contaban as bandeiras que había da CIGA ou do BNG nas manifestacións, prácticamente os que íbamos a éramos todos manipulados. A ver, creo que tampouco podemos nos caer en estar intentando sempre desmentir. Bueno, aí sí que o mellor había que empezar en certas movilizacións polo territorio, por certas cuestións, pois ao mellor non me da nada levar unha bandeira do meu partido que a miña sigla. Pero bueno, eso en todo caso... Eso ao mellor tiña sentido... Eso ao mellor tiña sentido nos anos 70, pero no 2025 hai que empezar a funcionar en certas cousas, porque igual que se moviliza o Partido Popular ou o Partido Socialista, que non quero centrarme, ou Vox, fan moitas movilizacións e non manca bandeira co... Non, o peor é que se apropian de símbolos nacionais. Bueno, porque son hábiles, vale, apropianse de símbolos nacionais, pero non van coas siglas ali postas nunha pancarta grandísima por diante de todo. Hai que contraproducir. Por qué? Porque eso, no momento, eu creo que na sociedade actual, no momento actual, eso é algo contraproducente. E se hai unha movilización social, por exemplo, pois, en Sober que se fai unha movilización desde abaixo por Palestina, ali pode estar unha persoa do PP, por que non? Que problema hai? Ou se mañá hai unha movilización no Lloc por a planta de biogás, que ali está gobernando o PSOE, e a Diputación, pois tamén era un estorno de Diputación, que é o PSOE e o Bloque, e hai unha movilización, pois poderá haber xente do PP, poderá haber xente do PSOE, ou na de Altri. Claro, unha cousa que pode haber xente de todo o mundo, ou xente que estea en contra dos partidos porque é ácrata ou que sexa. O que ao mellor había que intentar superar esa fase de ter que ir cada un da súa pancarta, porque é como se vou a unha manifestación a Muñoz Santa Cruz de Viana. Para que se vexa que estamos saliendo de Santa Cruz de Viana. Bueno, sería reíanse de mí, non? Pero non se ríen dos que van da sigla X. Pois ao mellor hai que empezar a decir, señores, 2025, vamos a intentar outras estrategias, non vamos a alimentar a máquina do fango mediática dos que están, digamos, a favor destes proxectos, e vamos a intentar retraer, porque non, supoño que vostedes terán mecanismos suficientes para facer liberar a sociedade que están loitando en contra deste proxecto, sin ter que ir ca pancarta, ca sigla, sempre por diante. Pero bueno, eso eu creo que é algo que tocará seguir insistindo no tema, porque... É que ademais dinamita ao final, non sei... No, é que aí sí que estás... Porque claro, eu se mañá en manifestación e os que van diante poñen Vox, eu ir a esa manifestación ten que ser unha cousa moi... Está complicado o tema, claro, está complicado o tema. E o de Vox vai pasar o mesmo. Si ali diante pon R. Batasuna, pois claro, non son os anos. Entón habrá que intentar, pois, esas cousas, eu creo que aí Calorena iba por ese sentido, non? Sí, eu por aí totalmente. De que hai que empezar a desvincular loitas sociais de siglas políticas concretas. Temos que coller todas. Sí, pedir generosidade ás forzas políticas, que non quita, obviamente, para que as forzas políticas deban posicionarse, obviamente, e que nos saber do lado Pois, a ver, tampouco nos chupamos o dedo, e cada forza política vai intentar sempre en calquera conflito, pois intentar, de alguma maneira, pois tirar o seu, bueno, entendémolo, porque é algo dentro da naturaleza das democracias e do xogo político. Pero unha cousa é outra cousa ter que... Claro, que entón, como agora, o que intentou facer a Voz de Galicia é a Xunta, no caso de Altri,
houve aí un cambio de directiva e xa se intentou vender eso públicamente como que había un problema interno, ese mito, non? De que as esquerdas sempre andamos a golpes, houve un problema interno aí, e ainda por riba agora resulta que esa plataforma son unha especie de señores financiados por un partido político, non? Pouco menos lle faltou decir que eso. Claro, eso de cara a unha parte da sociedade, pois fai dano. Bueno, de feito, tedes aquí a Juan Nacionalista Radical, que non fala galego. Mancheo, cuidado, Mancheo. Son os peores. Aquí proponían nacionalista institucionalizado. Vale. No conocía ese término, pero bueno, cuando tenga tiempo le dedicaré un rato. Pero, a ver, eles son hábiles, teñen un medio de comunicación, e sinda por riba nós a veces cometemos torpezas, pois eso, que haga unha manifestación, e tiene que ir ali las pancartas, pois... Xa, pero hai un gran problema en Galicia, que é que hai un partido político que sempre monopoliza todas as loitas, non? Entonces, ao final, isto, e hai outro problema, que temos a xente, as veciñas están ben ese partido político e arredan como vale retro Satanás. Entonces, claro, eu creo que a gran cousa é dende os movimentos sociais ou dende as asociacións sempre pedir que acompañen. E para algunhas organizacións acompañar como que les costa un pouco. É difícil. Eu creo que como que as organizacións as necesitamos, porque creo que son como dous linguaxes diferentes, non? O noso, a da xente que estamos no territorio facendo cousas, e despois as organizacións ou os partidos políticos que están xogando en outra liga. Poden comunicarse cos políticos directamente, o sea, creo que hai como son dúas formas de traballar complementarias, pero claro, non se poden solapar, non pode existir sola unha. E en Galicia sí que hai esta cousa que de repente chega ese partido político e arranca con todo, porque é algo que pasa habitualmente. De feito, nas plataformas de loitas antiextractivistas en Galicia é un gran problema que teñen continuamente. E se non hai ese cambio como de paradigma dentro das súas cabezas, pois vamos a seguir tendo este problema e ao final, pois, eso, non? En primeira línea de manifestación, vemos aí un montón de banderas, pois que a xente que é votante do PP o mellor non lle gusta. Que non é unha cousa de ir contra o partido, senón de, vamos a ver, estamos defendendo isto, necesitamos as nosas veciñas, non? Sí, trasladar esa oposición e esa generosidade. Entonces, sí, hai outras organizacións que acompañan la mar de bien, pero non sei. Eu de Ticio, eu resto do partido non sei. Bueno, algo máis que querías comentar? Só unha cousiña moi breve. A veces pretendemos crear un ecosistema social e mediático perfecto de futuros. En plan, bueno, non quero, é mellor desligar este problema deste partido político, é mellor non ensinar as insignias dos partidos. Sería deseable non tener que negociar con a administración e todo eso. Pero todo eso non é real. E todo eso non vai acontecer. Esa comunicación sucia, ese xogo político sucio, maquiavélico, nauseabundo, vai acontecer. Entón, as institucións que están dentro do movimento social teñen que ser suficientemente fortes como para seguir no sitio. E as cousas van seguir pasando, e o tempo seguirá pasando. Seguramente a administración esquecerase do problema, seguramente o partido que quería acompañar, non só acompañar, esquecerase do problema, e o problema seguirá estando aí, non sei se me explico. Entón, eu son bastante pesimista, eu penso que sempre... Digo, non podemos rematar as historias. Sí, claro, pero eu son un pesimista metodológico. Outra cosa que é optimista, como que outra, porque todos queremos respirar, non? Pero penso que hai que pasar dese xogo sucio que vai vir, e que xa sabemos que vai acontecer no relato, na novela, na trama. Se
simplemente iso. Olvidarnos de que iso vai. Porque hai dinámicas que non nos gustan e seguirnos. Es unha humilde propuesta. Bueno, pois abaixo están as compañías que nos están dando de viñas, están facendo unha proba de son. Agradecervos a todas as que acompañastes aquí de público, as que viñestes, as que levades traballado tanto e na que vides hoxe a contar aquí, a compartir as vossas experiencias con nós. Isto tamén é unha pegada maravillosa do territorio, no noso concreto. Nada, moitísimas grazas e ata a terceira. Bueno, continuamos aí abaixo, que nos irá acompañar e vémonos